por días, comenzamos o pleno ordinario de hoxe, 24 de novembro de 2025. Excusar ao señor Sartaxes que non pode vir do Grupo Municipal Socialista, que non pode acudir por un problema, vale? E saben tamén a ausencia de María Deza, que é lógico que non tomara ainda posesión os seguintes, e máis cousas que van a suceder así. Bueno, entón, o primeiro punto é a aprobación da acta do pleno celebrado. Hai dúas actas. Habrá que ir votando unha a unha. Sí, hai a número 12 e a número 13. Primeiro votamos a número 12 do 20 de outubro. Vale? Vamos a poñer en marcha a votación. Listo para votar. Acta número 12. Vale, queda aprobada por unanimidade. E pasamos ao punto número 2, que é a acta número 13, tamén do 20 de outubro. Vamos a ver. Lista de votación. Tamén queda aprobada por unanimidade. E agora pasamos á parte dispositiva. O punto número 3 é proposta da Alcaldía de complemento á prestación da Seguridade Social no caso das continxencias de incapacidade temporal. Ten a palabra o señor secretario. Na Comisión Informativa de Asuntos Xerais, co voto a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e do PSG de PSOE e a abstención do BNG, se determinou favorablemente a seguinte proposta da Alcaldía. Único, réxime de retribucións e procesos de baixa por incapacidade temporal. O réxime retributivo aplicable en situacións de incapacidade temporal do persoal laboral, incluído no eido de aplicación do presente convenio, adecuaránse os criterios que a continuación se relacionan se presuizo de actuacións que procedan realizar como consecuencia das previsións e limitacións normativas existentes en cada momento respecto da materia. Abordarse un complemento ata alcanzar o 100% das retribucións que se veñan percebendo no mes anterior ao de causarse a incapacidade de data de inicio nos supostos de incapacidade temporal por contingencias profesionais, así como nos supostos de incapacidade temporal por contingencias comuns. Moitas gracias, señor secretario. Por parte do Goberno, ten a palabra a señora Martínez. Bos días a todos. O pasado luns levamos a segunda mesa de negociación que fixemos este ano o complemento da IT o 100%. Ata agora, os 3 primeiros días, os traballadores deste Concello viñan recibindo a retribución dun 50% da base da cotización do mes anterior e ata o día 21 do 75%. A partir da hora, tras chegar o acordo cos sindicatos, propónse a este pleno abogar un complemento ata alcanzar o 100% das retribuciones que se viñan percibindo no mes anterior ao causarse a incapacidade dende o inicio. Nos supostos de incapacidade temporal por consistencias profesionais, así como nos supostos de incapacidade temporal por contingencias comuns. Moitas gracias, señora Martínez. Señor Leiro. Sí, gracias. Moi bo día a todos e a todas. Espera un momento. No, esto. Sí, ahora. Moitas gracias. Grazas, moi bo día a todos e a todas. Dende o Grupo Municipal do BNG, eu en particular, como delegado sindical, alegro-me desta decisión e, por suposto, estamos moi gustosos en votar a favor, creo que é algo necesario. Moi ben, moitas gracias, señor Otero. Hola, bos días a todos e todas. En primer lugar, disculpar a presencia do compañeiro Sartaxes porque tuvo un problema de última hora e non pode asistir. E nada, que indudablemente isto é unha noticia boa para os traballadores, por lo tanto, nos indudablemente vamos a votar a favor desta proposta. Moitas gracias, señor Otero. Nada máis, pasamos á votación entonces. Votación lista. Queda aprobada por unanimidade. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 4. Aprobación se procede do orzamento consolidado do exercicio 2026 e orzamentos separados máis cadro de persoal. Ten a palabra o señor secretario. Na Comisión Informativa de Asuntos Económicos
Ditaminaouse favorablemente a seguinte proposta de acordo. Primeiro, aprobar o orzamento xeral consolidado do Concello de Sanxenxo para o ano 2026 que integra da propia entidade local o organismo autónomo Terra de Sanxenxo, a previsión da Sociedade Mercantil Turismo de Sanxenxo, a previsión da Sociedade Mercantil Nauta de Sanxenxo e a previsión da Sociedade Mercantil Ínsula SL por un importe de 70.721.049,40 euros en ingresos e de 69.845.784,16 en gastos despois de eliminacións internas. As eliminacións ascenden en términos legais de consolidación a 12.351.315 euros, desglosándose con un superávit, obténdose, por tanto, un superávit de 875.265,24 euros co desgloses que se citan no cadro que se adxunta a proposta. Punto segundo. Aprobar o cadro de personal que, como documentos separados, se aproba conxuntamente co orzamento de acordo co disposto no artigo 90 da Lei de Bases de Regional de Réxime Local e proponer ao Pleno a súa aprobación. E, por último, punto terceiro, proceder a exposición pública do orzamento aprobado por o plazo de 15 días hábiles mediante anuncio que se inserirá no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de hechos do Concello a efectos de reclamacións, entendéndose definitivamente aprobado no caso de que estas non se presentasen. Moi ben, moitas gracias, señor secretario. Señora Martínez. Bos días. Hoy presentamos un presupuesto que mira el futuro de Sanxenxo, con responsabilidad, ambición y pensando en lo mejor para todos nuestros vecinos. Un presupuesto de 69,8 millones, entre la entidad local, 36,2 millones, Terra, 9,9 millones, Turismo, 1,8 millones, Nauta, 27,5 millones e Ínsula, 7,3 millones. Es el 10º presupuesto que presentamos desde el año 2017. Aprobar 10 presupuestos seguidos es la mayor garantía de estabilidad para cualquier concello o cualquier otra administración. Si Sanxenxo nunca ha tenido menos parados, nunca ha recibido tantos viajeros y nunca ha tenido tanta actividad turística en temporada baja, es, entre otras razones, porque hay un Gobierno que aprueba un presupuesto nuevo cada año, generando con ello las condiciones para autónomos, pymes y empresas creen empleo y las riquezas que todos queremos. La obligación del Gobierno es generar condiciones de confianza y estabilidad, hacer nuevas infraestructuras y equipamientos y mejorar la calidad de los servicios municipales para que los vecinos y negocios se beneficien de ello. El presupuesto del año 2026 tiene 2 líneas estratégicas de actuación. En primer lugar, las inversiones que se destinan a la mejora de las 7 parroquias del rural, que se traducen en una partida de 2 millones de euros. En segundo lugar, el Gobierno va a aprovechar todo el potencial de las empresas municipales de Nauta e Ínsula para impulsar la actividad económica y facilitar el acceso a la vivienda. Empezamos por las actuaciones en el rural. Voy a recordar algunas que ya se han hecho y otras que se van a hacer durante el año 2026, porque parece que algunos dudan por nuestra apuesta por el rural. Empezamos por lo más importante. La concesionaria del servicio de agua, Espina y Delfín, ha hecho 33 actuaciones de ampliación o mejora de la red de saneamiento y agua en los siguientes lugares: Chandevila, Sear y Nanín en Bordóns, Barreiro, Rexenxo y Acosta en Dorrón, Alanzadas, Pontes y Tombelo en Noalla, Casal y Pazos en Nantes, Poleiro, Souteiro, Rial, Arra y Canelas en Adigna, Iglesario, Lomba, Xuncablanca, Altamira, Legarei, Fianteira y Touticeira en Villalonga, Reis, Padriñán, Carlos Casas y Rúa Orense en Padriñán. Y a mayores de estas 33 actuaciones, la empresa pública Aquaes, en el marco del convenio firmado con el Concello, ya ha terminado o está en fase final las siguientes obras: los nuevos bombeos de Agranxa y Nanín, el nuevo emisario submarino de Montalvo, la ampliación de los bombeos de Areas, Sanxenxo y Portonovo y la mejora de la depuradora de Pasariñas. Las actuaciones de Espina y Delfín y Aquaes suman 36 millones de euros, destinados básicamente a la ampliación de red saneamiento del rural y a la modernización de la depuradora de Pasariñas. Una inversión sin precedentes,
por la cantidad, pero no solo por eso, sino por la importancia que va a tener para Sanxenxo pueda mantener un crecimiento sostenible durante las próximas décadas. Otras actuaciones en el rural que ya están hechas o bien se están haciendo son el asfaltado en Xunca Blanca, en Altamira en Villalonga, el asfaltado en Gondar, Carballo, Villalonga, asfaltado en Rousique y Acostiña, mejora de la carretera de Arnosa, mejora del entorno de la capilla de Arra, mejora de la lavadora de Fontoira, mejora de la capilla de la Lanzada, mejora del cruceiro de Altín en Noalla, la nueva pasarela de madera de Mordóns. También tenemos mejoras en diversos equipos deportivos, mejora del campo de fútbol de Noalla, gradas, iluminación y césped, mejora de iluminación y sustitución del césped del campo de fútbol del Rebel, mejora de iluminación del campo de fútbol de Villalonga, sustitución del césped del campo de fútbol de Baltar, la reforma del pabellón de Baltar. Otras obras importantes como la segunda fase del Pazo de Quintáns, la reforma integral del Centro Cívico do Cruceiro de Villalonga. Y en 2026 seguiremos con nuevos proyectos en el rural, como son las 30 actuaciones pendientes de la red de saneamiento y agua que seguirá realizando Espina y Delfín, la humanización de la carretera de Noalla entre la iglesia y el antiguo cuartel, la mejora del núcleo de Ayos, la mejora del núcleo de Padriñán, la humanización del camino del Castrondorrón, la mejora del núcleo de Magaláns, el ensanche y asfaltado del vial del cementerio de Padriñán, la mejora y el ensanche del vial entre la iglesia Villalonga y Gondar, la mejora del entorno de la capilla de Ayos, y podría seguir. Entonces, yo no creo que a ningún vecino de este concello le quede dudas que este concello está preocupado por el rural. Actuaciones en Nanta y en Ínsula. Tal y como dije, la segunda línea estratégica del presupuesto consiste en aprovechar todo el potencial de Nauta e Ínsula para impulsar la actividad económica y facilitar el acceso a la vivienda pública. Dos objetivos ambiciosos que van a requerir más de un año. Por tanto, las actuaciones de las que voy a hablar a continuación van a ponerse en marcha en el 2026, pero su ejecución completa, dada la envergadura y complejidad de las mismas, se le prolongará durante el 27 e incluso en algún caso en el 28. El Gobierno quiere aprovechar todo el potencial y capacidades de las empresas municipales de Nauta e Ínsula para impulsar estrategias de gestión pública que ya demostraron su gran éxito. Fue en el año 2002 cuando se compró el puerto deportivo y las obras de sus instalaciones náutica-pesqueras, parking y la Plaza del Mar necesitaron ya de aquella una inversión de 15 millones de euros, que se financiaron con la venta de locales comerciales, plazas de aparcamientos y amarre, por tanto, sin coger un solo euro de los vecinos. Ahora, la ampliación de la concesión de Nauta hasta el año 2047 nos va a permitir repetir esta estrategia que tan buen resultado dio. Por su lado, Ínsula va a acometer la urbanización del PEI 17 y la compra de suelos urbanizables, actuaciones que también se autofinanciarán. Vamos a explicar un poco las actuaciones que se van a hacer en Nauta. Será un bráculo en la Plaza del Mar de 2.000 metros cuadrados, valorado en 6,4 millones de euros, un recinto para eventos y pieza principal del proyecto Batean Terra, que ganó el concurso de ideas. Un espacio cubierto que Sanxenxo necesita para dar un salto de calidad como destino turístico, con una gran capacidad que podrá acoger eventos sin depender de la climatología. La segunda actuación abarca la mejora de la Capitanía, el bulevar y de los pantalanes, y otras instalaciones náuticas y pesqueras valorados en 17 millones. Nauta va a asumir también por 1,5 millones de euros la ampliación del parking de San Roque en Portonovo, ampliándolo hasta 60 plazas en unos terrenos que ya hemos adquirido este verano, como todos sabéis. Ínsula, por su parte, se va a encargar de la urbanización del PEI 17 junto a la iglesia de Sanxenxo, valorado en 1,5 millones y en la compra de nuevo suelo urbanizable por 3,5 millones. Es objetivo de este Gobierno promover vivienda pública y generar los ingresos que permitan financiar estas actuaciones. En resumen, Nauta e Ínsula van a impulsar 5 actuaciones que contribuirán al desarrollo turístico y facilitarán el acceso a la vivienda pública. No nos queremos olvidar, como no lo venimos haciendo en estos últimos años, de la mejora en los servicios de carácter social. La apuesta de este Gobierno por el gasto en servicios sociales ha sido constante desde el año 2017.
Algunos ejemplos de incremento del gasto en servicios sociales que se producen este año en el presupuesto es en el centro de día, del que se benefician 80 familias, que pasará a tener un presupuesto de 800.000 euros en 2017. Eran menos de la mitad antes del 2017, 396.000 euros. Las guarderías Otombo y El Rebel, en las que se benefician 106 familias, con un presupuesto este año de 771.000 euros. En el año 2017 eran 448.000 euros. Y el servicio de atención e de axuda en el fogar, que se está licitando en estos momentos, con un presupuesto de 2.152.000 euros para este año. El personal de servicios sociales, 12. CIM, atención a las familias en situación de emergencia, y talleres de educación física y memoria de mayores, supone un gasto a mayores de 500.000 euros. Por último, y esto en el área de servicios sociales. Por último, quería también destacar una nueva obra que se licita este año, que es la conexión entre Sigar y Rafael Picó, que, entre otras mejoras, incluye la sustitución tan necesaria de la pasarela de madera de la playa de Baltar. En resumen, el presupuesto del 2026 constituye una doble apuesta: seguir mejorando las infraestructuras y los servicios del rural y aprovechar todo el potencial y capacidad de Nauta e Ínsula para impulsar la actividad económica y facilitar el acceso a la vivienda, sin olvidarnos, por supuesto, de la importancia de nuestros servicios sociales y culturales. Muchas gracias. Muy bien. Gracias, señora Martínez. Señor Leiro. Sí, moitas grazas. Sí, como tiene usted. Bueno, pois estes orzamentos nós non nos vemos tan positivos. Creo que consolidan unha deriva que xa se ven dando en anos anteriores, unha deriva ten as mesmas faltas de sempre, priorizan infraestructuras frente a servizos, os servizos non chegan, o custe ou os gastos en servizos non chegan nin ao 20%, os proxectos que se fan, os novos proxectos que se fan, pénsanse e orzamentanse únicamente no custo que supón a súa posta en marcha, pero nunca se fai un análise realista sobre que é o que vai a supor o seu mantemento, nin en custe económico, nin en custe humano. Nunca se fai un análise sobre se este novo parque ou este novo bulevar aumentando a superficie de zonas verdes vai a supor un aumento de mantemento e se temos persoal humano ou orzamento para poder facer o seu mantemento. E isto nótase en todas as infraestructuras ou en casi todas as infraestructuras do Concello, sobre todo nesas as que non se lles dá uso, como a telleira, nótase a falta de mantemento en moitos parques, bueno, nótano todos os veciños. A deriva en servicios deste Concello aposta, inda que vaya ano a ano, pola privatización, pola precarización, valga a redundancia, destes servicios. Son os orzamentos dun Concello que non escoita os seus veciños, os orzamentos dun alcalde que moitas veces non escoita os seus concelleiros, e o que lle din. Hai moitas necesidades que os veciños veñen demandando dende fai moito tempo e que aquí non se lles dá resposta, como son o vial entre Vilalonga e o Parque Empresarial de Nantes, como son a necesidade de un transporte, unha solución de transporte á xente, os veciños que viven no rural. Xa temos aquí a proposta de que houbera, inda que só fora unha vez ao día, un transporte público para que a xente que vive no rural poida chegarse ás vilas a facer as tarefas rutinarias, poder ir a un centro de saúde, poder ir a unha farmacia, poder vir ao Concello a facer xestións. Si esta opción de poñer unha línea de autobús non é algo viable orzamentalmente, esta alternativa de ter un servicio de taxi que os veciños poidan demandar e reservar para poder darlle unha solución a esta necesidade, que é unha necesidade de moitos veciños. Hai moitos servicios que, ao mellor, pouco a pouco, en cada orzamento de cada ano, se van privatizando, precarizando, como... A ver, aquí falou a señora Martínez de canto se gasta, canto aumentou o gasto en servicios como do SAF ou das garderías, pero un servicio non se pode medir en canto se gasta.
canto se gasta nel. Tamén vides aquí moitas veces a falar de canto aumentou o gasto en número de euros da Xunta en sanidade, e iso non quere dicir, sabémoslo todos os cidadáns, iso non quere dicir que o servicio vai a ser mellor. Hoxe en día estáse gastando máis euros que en 2015. Sí, estánse gastando máis euros. Non se ten en conta a inflación e non se ten en conta canto deses cartos públicos van derivados á atención privada, a un servicio privado. Aquí o SAF aumentou o seu gasto? Sí, aumentou o seu gasto. Aumentou o número de familias? Non aumentou tanto o número de familias que se atenden como no seu gasto. O gasto sí que aumentou, pero tamén hai que ter en conta que agora é unha empresa privada a que se dedica a dar este servicio. Igual que as garderías. Hai unha deriva de servicios, da calidade dos servicios, o SAF, o que se está facendo con emerxencias, o que se pretende facer co servicio de emerxencias, que os veciños pronto saberán que é o que se pretende facer co servicio de emerxencias neste concello. A eliminación do servicio de ludotecas, que era un servicio que utilizaban, empregaban e necesitaban moitas familias para poder conciliar a vida laboral coas súas familias. A eliminación dese servizo non se comprende como se poden gastar 70 millóns de orzamento e collemos e eliminamos un servicio esencial para as familias. As garderías. E agora o último xa é a eliminación non sei, de xuventude. Xusto agora que estamos estas semanas fixéronse públicos estudios moi preocupantes sobre a situación da xuventude en todo o Estado, sobre a situación da saúde mental, do aumento de risco de suicidio na xuventude. Nos aquí collemos que solución lle damos á xuventude, que solución, que opción lle damos aos xóvenes entre 15 e 18 anos neste concello. Cal é a alternativa? Se eliminan o servicio de xuventude. Como digo, son uns orzamentos que consolidan esa deriva privatizante, precarizante dos servizos. Pasou moito tempo, señora Martínez, falando de todas as melloras que hubo no rural. Moitísimas melloras, pero todas esas melloras non chegan nin sequera ao 5% de todo o orzamento. Eu pregúntome aquí se a poboación que hai no rural non chega nin ao 5% do concello. Aquí todas as melloras son melloras moi necesarias, pero esta xente que está no rural vive abandonada, con moitas necesidades que non se están escoitando, como a que dixemos antes do transporte. Falou a señora Martínez de aposta polos servicios. Os servicios non se miden en cartos. A calidade dun servicio non se mide en cartos. Podeche costar máis e darche un peor servicio. Nos non podemos aprobar estes orzamentos, igual que non podemos aprobar ningún dos anteriores, por isto, porque son os orzamentos que non escoitan os veciños e que non dan solución aos seus problemas. Grazas. Moitas gracias, señor Leiros. Señor Otero. Como todos os anos, que non corresponden ás necesidades reales da veciñanza de Sanxenxo, nin das súas parroquias, con eles non contan. Mais ben, estes orzamentos podíamos nomealos como orzamentos para a postal turística de Sanxenxo. É un orzamento centrado no porto deportivo, no litoral, no negocio urbanístico, mentras quedan sin resolver os problemas fundamentais que ten este concello, como é a vivenda e o servicio no rural. Este modelo de inversión é totalmente desequilibrado. Vostedes traen aquí, temos 40 millóns de euros en investimentos, dos cuales 24,9 xa son para a nauta, 17 millóns para o porto deportivo, 6 millóns 400 para o proxecto de Batea en Terra e 1,5 millón para un parking en Porto Novo. Isto corresponde a un 60% aproximadamente do total dos presupuestos. Ou sea, de cada 3 euros invertidos, 2 son para a nauta. Incluso, aquí xa tamén prevén a necesidade de poder facer un crédito de 3 millóns de euros por se non chega estos 17 millóns ou estos 24,9 millóns. Pero, polo contrario, para a entidade local, ou sea, para o Concello, hai apenas 9 millóns. Estos teñen, aquí hai un presupostos de compra de terreos, por un lado 3,5 millóns, por outro 600.000 euros, e non sabemos para que son estes terreos. Aquí non dicen que se vai a facer aí.
Eu creo que para facer vivenda o Concello ten suficientes terreos e non falamos nada desto. Pero falan de facer unha senda por litoral que non estamos en contra, pero creo que hai outras cousas no rural moi necesarias antes de eso, da postal turística de Sanxenxo, de facer a 1.800.000 euros para facer esta senda que é de Sirgar, Punta de Beicaño e Altar. E para o rural aquí só hai unha partida xenérica de 2 millóns de euros que non se sabe en que se van a invertir, non nos dicen que é o que van a facer con estes 2 millóns e pico de euros, en que parroquias o van a utilizar, nada disso. Nos, a política de vivenda que estamos vendo aquí, para nós é pouco creíble, ou mellor dito, nada creíble. Aquí, o sea, por un lado, o Concello dice que vai a invertir, o sea, que vai a comprar 3 millóns de euros por un lado, 600.000 por outro, para comprar terreos. En Insua, que é a empresa municipal, peñen tamén que van a invertir 3 millóns de euros. E dedican unha partida de 500.000 euros para a vivenda social. Eso non entendemos, pero tampouco dicen que é o que se vai a facer, igual que dicen que se vai a gastar 1,5 millón para urbanizar o país 17, pero non nos dicen que vivendas se van a construir, que tipo de vivendas e para qué, para quen, non nos dice nada. É lanzar, como todos sanos, que nos traen os orzamentos, eso, son globos sonda, pero como todos sanos, o outro día salía na prensa xa que o PP non era necesario, non contaba cos votos do PSOE nin do BNG porque xa tiña aprobado os presupostos. Efectivamente, como dicía a señora Martínez, leva 7 anos aprobando os presupostos, pero cos votos únicamente de vostedes. Os demais estamos en contra sempre. Isto non é un plan de vivenda. Un plan de vivenda é que traian aquí, que nos presenten sobre a mesa. Temos terrenos suficientes no Concello, non hai que facer gastos de novas inversión, porque, ademais, con todos os países os usuelos estes urbanísticos que hai, esos teñen un porcentaje de terreo que son do Concello. Entón, non entendemos porque hai que gastar diñeiro en comprar terreos cando os temos. E aquí hai que traer un proxecto de vivenda social, vivenda en algún lugar, vivenda que se poda adquirir a un precio asequible para os veciños, para que non se marchen de aquí, porque un pueblo turístico como este, se votamos a xente propia do lugar, non sei, ten pouco futuro, porque non se poderán prestar servicios, non se poderá prestar nada. O rural é un tema que gravísimo, é un tema que vostedes pasan totalmente del. Ahora nos venden aquí que se fixeron obras co tema de España del Fin, que non sei que non sei canto. Señores, aquí me traen un presuposto para o ano 2026. Díganme o que van a facer. Non me digan o que está feito ou o que pretenden facer, porque feito ainda non está. E non me digan o que fan cos diñeiros que veñen do Next Generation, como é a obra esta da agua e toda a historia, do saneamento. O sea, que non me veñan a vender o que van a facer realmente no 2026. Non me traian cousas que realmente non veñen ao caso. Mire, os veciños do rural demandamos unha planificación seria, as estradas que prometeron, que non as vemos, seguridade viaria, renovación dos pavimentos, mellora dos accesos, iluminación, saneamento. Nada disto aparece con detalle nestes orzamentos. Non hai servicios. A xente maior ten grandes problemas para poder vir a Sanxenxo. Xa hai os problemas de aparcamento, pero hai xente maior que non dispón de medios, non hai transporte, o Concello non fai nada por o transporte. No Brán fai un transporte selectivo para algunhas parroquias, non para todas. Entonces, pois eu creo que había que facer un estudio, había que escuitar aos veciños cales son as demandas realmente das parroquias e basar os presupostos
nas demandas que os veciños van. Está moi ben facer esa postal turística de cara a foto de Sanxenxo, pero tamén hai que contar co rural. Mire, aquí vemos que a postal turística si ten proxecto, pero o rural non o ten para nada. No tema da atención das persoas maiores e dependentes, de verdad, aquí nos venden unha historia que non é real. Non é real. O que fixeron vostedes é privatizar. Privatizar un servicio non significa que se mellore o servicio. Significa que xa non temos control del. Unha empresa privada aumenta cada ano porque os costos das empresas aumentan e as empresas privadas están para gañar diñeiro. Eso en que vai a facer? Que os servicios sean de menor calidade. Aquí non nos dicen cantas persoas se están atendendo, cantas horas se fan para estas persoas, non nos dicen a demanda que hai. Bueno, dice, nos fan comparativas co ano 2017-2018. Señores, por favor, o costo da vida xa aumentou, pero que non se pode facer unha comparativa de precios, que é ilóxico totalmente. E non é o mesmo a demanda que había no ano 17 ou 18 coa demanda que hai no 25 ou habrá no 26. Esa comparativa non nos vale para nada. Tamén nos fan un discurso de débeda cero. Bueno, todos sabemos que sí, en papeles é moi bonito e vostedes o plantexan moi ben, efectivamente, a 30 de dicembro, 31, a débeda era cero no 2024. Pero todos sabemos que se hubo que pedir 2 créditos para poder pagar a sentencia do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia no tema das cunchas. Hai 6.985.000 euros que se deben. Indudablemente, como hai carencia, non aparecen. Pero eso é unha débeda que ten o Concello, o sea que eso de débeda cero, non sei. O que fan tamén é transmitir ás entidades municipales a débeda, porque os créditos fanos aí. Ínsula debe 1.800.000 euros. Ahora, Nauta poden poñer un crédito de 3 millóns de euros. Empresas municipales nas cuales nós vimos denunciando xa desde 2023 que non son transparentes, que aí non se pode fiscalizar nada, porque vostedes nos apartaron a oposición dos concellos de administración desas empresas que, de alguna forma, nos podíamos ter a información de primeira man e fiscalizar algo. Como nos apartaron de aí, nos non sabemos nada, non podemos opinar nunca, porque fan vostedes, coa súa maioría, o que queren. En conclusión, estes orzamentos para nós están basados no Porto Deportivo e na fachada turística. Si sobra algo, será para a vivenda, pero é que non especifican. E para o rural, desde logo, non hai nada. Agora dicen que tamén que algún proxecto, claro, que non o van a poder facer no ano 26, que será por 27, 28. Pero cando un goberno adica moitas páxinas para facer proxectos e dicir que van a ser en anos futuros, se sabe que no 26 non se vai a facer nada de vivenda ni no rural, eso está moi claro. Nos, desde logo, desde o PSE, que creemos que Sanxenxo merece uns orzamentos para vivir aquí todo o ano, uns orzamentos e non unha postal turística. Nos defendemos outros camiños e apostamos por un plan serio de vivenda, tanto en alugueiro como compra asequible, con cifras e plazos. Un plan plurianual de investimentos no rural, nas parroquias, con transparencia e participación dos veciños e veciñas, tomar nota das demandas que nos presentan e atendelas. É unha reorientación do gasto desde o escaparate turístico cara ás necesidades da xente que vive aquí e aposta por vivir todo o ano. As persoas maiores tamén necesitan un SAF transparente e de calidade.
non como está ahora o privatizalo, o único que fai é subir costos pero non dar mellor calidad de servicio. Por lo tanto, indudablemente, nós non podemos apoiar estes presupuestos e vamos a votar en contra. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señor Otero. Para a réplica, señora Martínez. Gracias. Eu a verdade que quedei abraiada este ano coa súa defensa do orzamento. A veces dame a sensación incluso que en vez de mirar os orzamentos deste ano, miraron orzamentos de anos anteriores por as cousas que din. Eu creo que non é cuestión aquí de repetir, pero a aposta por o rural está clara. Estaba clara e sigue estando claro. O máis importante para o rural, o saneamento, levarlle agua a todo o mundo. Que se están asfaltando pistas, bueno, aí están para asfaltarlas, dixemos toda a lista. Que neste orzamento se levan 2 millóns de euros para novas obras no rural, está aí escrito, non sei se non viran claro, pero aí sale claramente. Claramente hai un plan, hai unha recollida de obras que fixo por parte o concejal da área correspondente, pero vos, como ano tras ano, e vos, mira que eu vos lo digo con boa intención, ningunha sola obra, ningunha sola proposta concreta no rural, de ningunha pista en concreta, non me han pasado ningunha. Nós temos unha lista de máis de 60 actuacións que se farán no rural do ano 2026 polo valor de 2 millóns de euros, dos cales usted, señor Otero, non me ha traído ningunha. Entón, vostede dice que nos vendemos humo, pero nós, as que están feitas están, e as que non están feitas faránse. Pero vos, ningunha sola obra. Non sei que fala da deuda, porque a deuda nós nunca falamos de que agora teñamos deuda cero. No apartado 4 do índice do orzamento está o estado da deuda actual, está aí pública para usted que o veu. Fala da pouca transparencia que temos nos consellos de administración. Repito, yo que xa lle repetín en varios plenos aquí e públicamente en privado. Usted ten acceso á documentación das empresas, só ten usted que solicitala e non a solicita. Fala que non estamos apostando pola vivenda pública, que non sei quen se cree eso. Fixemos un rexistro para ver que necesidades había de vivenda pública. Xa actualmente donamos unha parte dos nosos terreos á Xunta de Galicia para que fixera vivenda pública. Compramos os terrenos do PEI 17 para que se fixera vivenda pública. Vamos a invertir 1,5 millóns para urbanizar esos terrenos para facer vivenda pública. Estamos mirando de comprar máis terrenos para facer vivenda pública e dice que non apostamos por vivenda pública. Non sei que máis quere que pagamos. Agora se vai a empezar a facer a urbanización para empezar a construir, o primeiro é ter o presupuesto, o primeiro é ter os mecanismos para poder facelo. Eso é o que estamos facendo este ano. Fala de Nauta, repítolle, no 2002 fíxose unha inversión en Nauta de 15 millóns a unha empresa pública que está generando beneficios deste último ano foron 400.000 euros. Se van a cometer unhas obras que se van a autofinanciar, é unha aposta clara, pero a coste cero para os veciños, non nos equivoquemos. Que falemos con este orzamento que levamos este ano, que levamos os últimos anos, que non apostamos polo social, que non apostamos polo deporte. Aquí o concelleiro de deportes que ha multiplicado por máis de por 2 os eventos deportivos que se realizan no Concello, que se han feito unhas subvencións por concurrencia competitiva de máis de 100.000 euros, que se han mellorado todas as infraestructuras deportivas do Concello, todas, desde a primeira hasta a última, que hai unha obra de facer ahora un track aquí no parque, que se han mellorado todos os campos de fútbol, que se han dado máis axudas que nunca a todos os eventos, que se ha actualizado o rexistro de asociacións para axudalas. Me fala de cultura, aquí a miña compañeira de cultura, que nunca se han organizado tantos eventos culturais no Pazo como se están organizando agora, que hai 40.000 euros para asociacións. Nunca se fixo tanto pola cultura como agora en términos de inversión, en términos de que os veciños podan disfrutala, que se está mellorando día a día, e ningún dos veciños teñen dudas deso, que non se está facendo nada polo servicio de axuda ao fogar e que para poder cumplir coas horas, coas necesidades, o primeiro que temos que ter é o orzamento. O primeiro que temos que ter é unha empresa que nos poida dar o servicio que necesitan os nosos veciños para ter a lista cero. Entón, por que se empieza? Por facer unha licitación. Que hai que facer para ter a licitación? Ter un orzamento, porque se non temos orzamento non se poden sacar licitación para aumentar o número de horas que necesitamos para ter a lista para axudar aos nosos maiores a cero. Non é palabrería, está aí. Vostede, na lista, nas bases de execución do orzamento, ten todas as axudas que damos especificadas a APA, unha lista, APA de Villalonga tanto, APA de Villalonga, ten os cartos que se lle dá a cada clube deportivo, todas as subvenciones nominativas, todo o que se invirte en festas, todo o que se lle dá ás comisión de festas. Podo facer unha suma aquí rápida, 1.535.000 euros en eventos culturales. Cantos han mellorado a piscina, cantas melloras non se han feito?
É que non é palabrería, é que está aí. Se ha feito algunha vez algo máis que nos últimos anos por mellorar todas as nosas infraestructuras deportivas? Se ha feito por a cultura? Cantos eventos culturais se han feito novos? Cantos eventos deportivos? Non estou de acordo. Non estou de acordo, para nada. O rural, pois aí está a lista das cousas que se fan no rural. E se demostra cos feitos. E aquí están os feitos. E vanse ver os feitos nos próximos anos. Nada máis. Moitas gracias, señora Martínez. Señor Leiro, perdón, sí. Sí, bueno, moito se han feito melloras nas infraestructuras deportivas, pero o pabillón da Florida sigue caéndose a cachos. Que xa sei que existe un proxecto, pero eu non o vexo nin nos orzamentos da Xunta, nin nos orzamentos do Concello, hai nada sobre ese colexio que a primeira fase empeza no 2026, e non está nin nos orzamentos da Xunta, nin nos orzamentos do Concello. Sí, estará, pero vostede estaba dicindo se han feito melloras en infraestructuras deportivas e non se fixeron. Cambiáronse as luminarias cando nos trouxemos aquí ao pleno a moción para que se cambiaran as luces, para que se correxiran as entradas de auga no teito, votáronnos en contra desa moción e 2 semanas máis tarde estaban cambiando as luces. No, que va. Dixéchedes que xa estaba todo listo. Señor, un segundo. Oye, estamos levantando o pleno moi ben, creo que por parte do goberno da oposición, por un rogo non interrumpir as persoas que estén en uso da palabra. Siga, señor Leiro. Grazas, moitas grazas. Sí, claro que miramos os orzamentos anteriores, por eso eu dicía na miña intervención que este orzamento consolida esa deriva de privatización e precarización dos servicios. O que se fai no SAF, o que se vai a facer co servicio de emerxencias, o que se pretende facer co servicio de emerxencias, de limitar as horas nas que van a estar activas, a ludoteca, que se elimine a ludoteca. Vostedes falan de que teñen moita atención ao rural, 2 millóns de 70 millóns. 2 millóns de euros que teñen preparados para atender as necesidades do rural, que están dicindo que sí, que non nos avisaron de máis pistas. O único que se fai no rural é facer pistas e mellorar os contornos das capillas. Non hai máis necesidades. Non hai veciños do rural dicíndovos que necesitan un sistema de transporte para poder vir ás vilas. Por que non se atende iso? Hai máis servizos, as garderías, o que se fai agora coa xuventude. Que opción vai a ter a xuventude do Concello de Sanxenxo agora? Non sei se viron o último estudio que saiu sobre a situación da saúde mental e do risco de suicidio da xuventude. Que opción ten a xuventude do Concello de Sanxenxo? Que alternativas ten, aparte de quedar na casa mirando unha pantalla ou o alcohol e salir pola noite a beber e a drogarse? Cales son as alternativas que ofrece este Concello para a xuventude entre 15 e 18 anos? E agora collen e eliminan ese servizo, o servicio de xuventude que estaba funcionando tan ben. Ou eliminan a ludoteca que necesitaban as familias para a conciliación. Non poden dicir que están coidando dos servicios. O porcentaxe que se adica nestes orzamentos a servicios é moi inferior ao que se dedica ás infraestructuras. E as novas infraestructuras, sí, para salir na foto nos medios de mira que fixemos, batea... Bueno, o que sexa, de salir na foto, para iso hai presuposto. Despois, para mantemento, como o mantemento non sale nas xornais, non hai noticias, estivemos limpiando esta senda peonil que ten bandeira azul e bandeira verde, non sei cantas bandeiras, inda que está todo cheo de zarzas, porque non hai ninguén que manteña ben. Cando se fai un proxecto, hai que ter en conta cales van a ser os costos de mantemento desa infraestructura. E aquí nin se fixo nos orzamentos anteriores, nin se fai nestes. Non podemos votar a favor destes orzamentos. Moitas gracias, señor Leiro. Señor Otero. Señora Martínez, se me foi por os cerros de Úbeda. Sí. Eu non lle falei para nada, en absoluto, nin de tema deportivo, nin de tema cultural. Partindo desa base. Non lle dixe ninguna palabra. Aí estará a miña intervención grabada, porque non dixe unha sola palabra de tema deportivo nin tema cultural. Eso quero deixar ben claro. Por suposto que leemos os orzamentos, e que vemos todas as partidas, e que vemos o que se dedica a cultura, ás festas, aos deportes, aos equipos de fútbol, a todas. Eso leémoslo perfectamente, sabemos as cantidades que hai. Insistimos, que proxecto de vivenda ten? Non me dicen o que van a facer. 1,5 millón para urbanizar o PI 17. E 500.000 euros para a vivenda social. Eso é o único que dicen, non hai máis. Non me veña que si fixeron saneamento, que si fixeron.
Estamos falando do que se vai a facer, non do que se fixo. Non va como sempre. E tamén presumen de que aprobaron os presupostos desde hai non sei cantos anos. Claro, o dicen na prensa outro día, o dixeron vostedes, que non fai falta os votos do PSOE nin do BNG, porque xa, como a maioría do PP, o sea, os presupostos aprobaron vostedes. O sea, non me veña, nin me diga, como poña cousas na miña boca que eu non dixen, Eso que quede ben claro. E insisto, temos terreos suficientes do Concello para facer vivenda. Non hai que gastar diñeiro en novas adquisicións. Porque me están falando aí de casi 7 millóns de euros, casi 9 millóns, 7 millóns, casi 9 millóns de euros, en compras entre Ínsula e entidade local de terreos, pero non dicen para qué. Dígame para qué. É para facer vivenda social, é para facer algo. Fagan convenios coa Xunta, co Goberno Central ou con quen queiran para facer vivenda. E denlle solución a eso. Non veñan con ventas, non me veñan vender fume, nin me faga globos sonda como fan todos os anos nos presupostos. Así que, por favor, non poña palabras na miña boca que eu non dixe. Que queden ben claro, Nada máis. Sí. Moitas gracias, señor Otero. Señora Martínez. Insisto, hoy presentamos un presupuesto que mira al futuro de Sanxenxo, con responsabilidad, ambición y visión estratégica para mejorar la calidad de vida en todo el municipio. En primer lugar, reforzamos nuestra apuesta por las obras en el rural, con un concello donde todas las parroquias sigan avanzando en infraestructuras, movilidad, saneamiento y servicios básicos. En segundo lugar, apostamos por el potencial de Nauta e Ínsula como motores para la actividad económica e impulso para la realización de vivienda pública. Y, en tercer lugar, incrementamos los recursos destinados a los servicios sociales porque ninguna sociedad progresa si ésta deja a alguien atrás. Sanxenxo seguirá siendo un ayuntamiento cercano, sensible y comprometido con quien más lo necesita. En definitiva, un presupuesto que mejora el rural, proteja a las personas y fortalece nuestra economía. Muchas gracias. Moitas gracias, señora Martínez. Cerramos aquí porque, ao final, eu daría nun tema tan importante que é o presuposto, que é o documento máis importante que temos na mesa, calquer goberno cada ano, menos o goberno central, pero quero dicir eu, se queren alguma cosa máis, non vamos á votación. Sí, señor Pequeno, por cerrar, señora Martínez. Sí, señor Leira. Que, non sei, rachíname moito eso de que protexe as persoas, un goberno que protexe as persoas non limita o horario do servicio de emerxencias para que non estén disponibles as 24 horas. Só quería dicir eso. Moitas gracias. Quere dicir algo usted, señor Otero? Moi ben. Nada máis, moi ben. Señora Martínez, ¿ten algo máis para cerrar? Bueno, pois entonces, nada. Isto, unha vez máis, como dixo a señora Martínez, é o sétimo presuposto que facemos desde que está o Partido Popular ao frente do Goberno de Sanxenxo, o 10º deste que ller fala, e voto en falta que precisamente nadie se acordou, e teño que dicirlo aquí, que por culpa destas cousas todas, a veces que se fan mal por parte de alguén, hai 93 traballadores, creo, non, Paula? 93 traballadores do Concello que lle subimos o salario o ano pasado, ou sea, este ano 25, e que non van a poder cobralo por culpa dun recurso que está en xogo. Moita pedeses, nadie se acordou, vale? E nos intentamos mellorar tamén a vida dos traballadores aquí da casa, como ben usted apuntaba no primeiro punto. Bueno, isto, como non hai nada máis que dicir, nós moi contentos de aprobar este presuposto que é histórico en Sanxenxo. Entón vamos á votación. Votación en marcha. Moi ben, pois, sí, abstención. Sí, queda aprobado. Sí, queda aprobado con 9 votos a favor, 3 votos en contra e 3 abstención. Moitísimas gracias. E pasamos a punto de actividade de control do pleno. Bien. Perdón. Perdón. Oye, pero entón unha pregunta. Ten que estar este punto antes deste. Non poden estar neste despois, non? No, claro. Pero ellos, sí, perdón, é que
Claro, yo tenía pensado que ellos estuvieran tal y que estuvieran al final de tal, ¿no? Bueno, vale, perdón, sí. Bueno, ahora entonces o punto 5 é a renuncia presentada por don Francisco Leiro Duarte como concelleiro do Concello de Sanxenxo. Ten a palabra o señor secretario. Bueno, hai un escrito presentado de renuncia que por tradición suele leerse por el concejal que renuncia. Pero paso yo aquí. Sí, tenemos aquí. Y que después no es más que la toma de razón sin votación por el Ayuntamiento y el traslado a la Junta Electoral Central de la renuncia y la toma de razón para que tome posesión el siguiente en la lista, o la siguiente en este caso, que es María Estrella Martínez Varela. Sí. Bueno, o que poño no escrito, que eu, maior de idade, con documento de identidade, por medio da presente escrito, formalizo a miña renuncia expresa por motivos persoais ao cargo público de concelleiro na Corporación Municipal de Sanxenxo. Solicito que se teña presente este escrito e na súa virtude ter por formalizada a renuncia como concelleiro no Concello de Sanxenxo aos efectos do seu coñecemento ao pleno e traslado á Xunta Electoral Central. Simplemente digo isto. Sí, quería en primer momento quería, sobre todo, agradecerlle a toda a xente, aos veciños e veciñas que confiaron en min e no resto da candidatura do BNG fai 3 anos. Para min foi unha honra estar aquí, unha responsabilidade moi grande, vir aquí e ter a responsabilidade de falar por eles. Tamén lle quero agradecer a todos os membros do Concello, non só os outros concelleiros, sino o interventor, o secretario e o resto do persoal do Concello. Sempre me deron un trato moi amable e respetuoso e facilitaronme moito as cousas. Eu quero explicar que cal é o motivo polo que marcho. Se marcho, que non foi unha decisión doada de tomar, costoume moito, porque era algo que esta función foi algo que me gustou e que me fixo medrar moito, aprender moito, e que me fixo sentir ben, incluso orgulloso en moitas cousas que chegamos a conseguir, como a aula de estudio, moitas máis cousas. Costoume moito deixalo, pero se deixo, se renuncio a esta función pública, é un acto de responsabilidade. Responsabilidade con meu traballo, cos meus fillos e con este posto. A min estábame pasando factura na miña saúde, porque son unha persoa, considero unha persoa responsable que quere facer ben o seu traballo e cumplir a súa función. A miña vida, as horas, as 24 horas do día non me dan para cumplir coa miña responsabilidade de pai, coa miña responsabilidade como traballador e coa miña responsabilidade como concelleiro, e había moitas cousas que os veciños me estaban demandando facer que a min me poñían na situación de que fago, con quen incumplo, cos veciños ou cos meus fillos. Entón, creo que era unha necesidade, unha responsabilidade miña renunciar e dar paso a xente que non ten as mesmas cargas familiares e que vai a poder dar resposta e atender a todas esas demandas que fan os veciños. A min dóeme, repito, deixalo, porque é algo que me estaba enchendo de orgullo e que me gustaba. E tamén quero dicir que esta sociedade non é amable coa xente que quere dar o paso. Xa hai moi pouca xente que queira dar o paso de realizar esta función pública, de dar voz a unha porcentaxe da poboación, a unha ideoloxía, sexa cal sexa. É moi difícil que unha persoa queira, que teña o valor de dar o paso e tomar esta responsabilidade, pero a sociedade non llo facilita. Eu son delegado sindical e, dende que son delegado sindical, hai un porcentaxe de horas do meu mes que están retribuídas para facer traballo sindical. Pero eu son tamén, ou fun, concelleiro, voceiro aquí, e tiven que seguir atendendo o 100% das miñas horas de traballo, tiven que seguir atendendo aos meus fillos, e isto o que fai é que
a pouca xente que ten o valor e a responsabilidade de querer dar un paso adiante e facer esta función pública, pois que ao final os que poidan sexan ou xente xubilada ou xente que non ten, xente máis xoven que non ten estas cargas familiares, e penso que é algo que a sociedade, non aquí neste Concello, sino en xeral deberíamos plantexar facilitar ese acceso a toda a poboación, porque senón hai moita xente moi válida que quere dar voz a ese porcentaxe de poboación e que non ten a oportunidade de facelo. Eu marcho precisamente por ese motivo. Quería vos agradecer a todos o voso trato. Moitas grazas. Sí, señor Otero, quere dicir algunha cousa? Pero pida a palabra, por favor, se quere falar. Nada, lamentamos a ausencia do señor Leiro, é un compañeiro que apreciamos e que non tuvemos ningún problema con ele hasta agora. Esperemos que cos seus sustitutos tampouco teñamos, e felicitalo por a súa decisión de que prevalezca a súa familia, que o tema de unha dedicación que realmente, como el ben dice, non está considerada. Nada máis, gracias. Boa sorte. Moitas gracias, señor Otero. Bueno, pois entonces eu, en nombre do Goberno, pois eu quero felicitalo por esa claridade, esa expresión que fixo. A mí gustoume moito o seu discurso de despedida como concelleiro, pero teño que dicir que o que máis me gustou foi a última parte, porque ten toda a razón do mundo. Está moi mal visto participar na política local e non tiña que ser así, sea da ideoloxía que sea. Eu tuve unha sorte de conocelos por estar en política, senón seguramente ao mellor non nos conoceríamos, veríamos, pero non nos conoceríamos. É verdad que temos mellor relación personal que política, pero eso tamén é bo, pero eso é bo, Leiro, eu sempre tuve unha porta aberta para calquera que digo, usted o sabe perfectamente, e me doi, é un día triste, porque calquera persona que se retira da política polo que usted acaba de comentar, pois iso eu creo que é un déficit que ten a sociedade, efectivamente, vale? Porque isto tiña que estar feito de outra maneira. Cando falamos do que cobra un concelleiro, do que cobra un alcalde, cobra tal, iso non tiña que estar todo regulado como Dios manda, que a xente que decidira unha vez na vida, durante 4 ou 8 anos, ou que fora participar un pouco na vida política, porque o que significa isto, significa de que se hai políticos hai democracia, e nadie se dá conta disso, e os que vivimos tamén noutras etapas máis tristes da historia de España, pois nos dedicamos, eu me dedico a presentar a política porque me gusta moita liberdade, teño os meus defectos como calquera, pero eu valoro moitísimo a labor que fixo usted durante estes 2 anos e medio, aquí no Concello, na oposición, e creo que dixo algunha cousa hoxe aquí no debate tal, que a veces no goberno facemos cousas porque os pide a oposición, facemos o xogo político como é normal, pero eu agradezco a usted sempre a intensidade e, sobre todo, a educación e o respeto que tuvo sempre, digamos, no trato público. Por lo tanto, o que lle deseo é o mellor na súa etapa, é decidir de estar cos seus fillos máis que tal, pois eu valoro tamén eso moito, e eu sou honra como persona. Moitísimas gracias e moi boa sorte. Entonces, ahora este punto queda entonces, tomamos razón. El señor Leiro tendrá que... Bueno, pero eu lle pediría que non pasa nada, que se quede un momento, mentre a señora compañeira Tamara tamén ten que facer a mesma cousa. Creo que non hai ningún problema que despois se retiren do pleno como ten que ser, despois non é cuestión xa por lei. Polo tanto, señor secretario, o punto número 6. Es exactamente el mismo, la renuncia, el trámite es el mismo, la sustitución será en favor de don Adrián González Prado. ¿Pero qué es eso? Non entendí. No, que... Teño que volver a ler eu a renuncia. Sí, vamos a ver, lo que decía yo es que el trámite es el mismo, lectura de renuncia, toma de razón por parte del Pleno y envío de la credencia a la Junta Electoral Central para que entre quien la va a sustituir, que es don Adrián González Prado. ¿Y en el caso de...? María Estrella Martínez Varela. ¿Nombró un antes tamén? Sí, claro. Non me enterei, perdón. Sí, cando queira. Tamara Castroleiro, maior de idade, na súa calidade que ten debidamente acreditada de concelleira perante o Concello de Sanxenxo, comparezco e digo que por medio presente escrito formalizo a miña renuncia expresa por motivos persoais ao cargo público de concelleira na Corporación Municipal de Sanxenxo, xa que logo solicito que teña por presentado este escrito e na súa virtude ter por formalizada a renuncia,
como concelleira no Concello de Sanxenxo aos efectos do seu coñecemento polo Pleno e traslado á Xunta Electoral Central. Eu o mesmo dar as grazas, foi unha experiencia que realmente debería pasar moita xente por aquí para saber o que é. É dura, é bonita, non é nada agradecida, e pouco máis que dicir. Moitas gracias a todos polo trato, seguiremos nos vendo por aquí. Que é unha pena, porque teño que dicir, señor Otero, que además te sempre cunha cara, digamos, con sonrisas, empalmables, sempre tal, sempre, de verdade, é unha pena ter esta pérdida. Podía haber esperado un pouco máis, que tal falta nem medio máis, pero hai que respetar as decisións persoales de cada persona. O mesmo que dice o compañeiro Leiro como portavoz, pois quero darlle tamén as gracias a vostede por todo o que fixo durante a etapa que estuvo aquí no Concello, e que, oye, a vida non pasa nada, porque isto é un hasta sempre. Seguramente dentro de pouco podemos volver a ver aquí tanto o señor Leiro como vostede, que é o que hai que facer para incitar máis, que sí, é o que hai que facer para incitar máis a xente. Por lo tanto, lle deseo o mellor na nova etapa que vai a emprender a partir de ahora. Moitísimas gracias e enhoraboa por ter esa forza que ten usted. Entonces, ahora sí que se teñen que retirar daqui da zona, que poden quedar igual no... E pasamos... Está moi mal marchar do pleno e dar a man ao alcalde das Xormais, eso non está ben. Eu creo que a despedida, eu pensei que iba a desfacelo agora. Eu penso que iba a desfacelo agora. Verémonos. Eu daqui non marcho. Bueno, pero público, están as cámaras grabando, é moi importante o detalle. Bueno, pasamos entonces ahora á actividade de control do pleno. Punto número 7, posta en coñecemento da corporación da resolución da alcaldía de data 30 de outubro de 2025 de aprobación da corrección do procedimento de xestións de informacións da lei 2/2023 do 20 de febreiro, reguladora da protección das persoas que informen sobre infraccións normativas e de loita contra a corrupción. Punto número 8, posta en coñecemento da corporación da acta da Comisión de Seguimento asinada entre a Academia Galega de Seguridade Pública e o Concello de Sanxenxo de autorización para convocar e desenvolver o proceso selectivo e os cursos selectivos de formación e capacitación das partes de auxiliar de Policía Local que prestarán servicio durante o 2026. Punto número 9, posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía de data 31 de outubro de 2025 de solicitude de subvención á Deputación Provincial de Pontevedra para a execución do proxecto Paseo Litoral dende o Paseo de Silgar ata a entrada ao Parque de Punta Vicaño e recuperación do sistema dunar e mellora do acceso peonil na praia de Baltar e accesos. Esta é a resolución que se fixo, que explicou antes a compañeira Paula Martínez, da unión entre o Paseo de Silgar e a Rúa Rafael Picó en Portonovo. Punto número 10, posta en coñecemento da Corporación do escrito da Intervención Xeral de data 4 de 11 de 2025, comunicando que con data do 30 de 10 de 2025 remiteuse ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas o cálculo do período medio de pago a provedores correspondente ao terceiro trimestre de 2025. Punto número 11,
posta en coñecemento da Corporación do escrito da Intervención Xeral de data 4/11/2025, achegando o informe sobre o cumprimento dos prazos de pagamento correspondente ao terceiro trimestre de 2025. Punto número 12, posta en coñecemento da Corporación do escrito da Intervención Xeral de data 4/11/2025, achegando o informe sobre a execución trimestral dos orzamentos separados relativos ao terceiro trimestre de 2025. Punto número 13, posta en coñecemento da Corporación do escrito da Intervención Xeral de data 4/11/2025, comunicando que, con data 30/10/2025, remiteuse ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas a información sobre o cumprimento das obrigas en relación co custe efectivo dos servicios referidos ao exercicio de 2024 da entidade local, ao Organismo Autónomo Terra de Sanxenxo, Nauta Sanxenxo, Ínsula Sanxenxo, Empresa Municipal da Vivenda e Solo e Turismo de Sanxenxo. Punto número 14, posta en coñecemento da Corporación do escrito da Intervención Xeral de data 4/11/2025, remitindo o justificante do envío telemático correspondente á liquidación de 2024 con todos os documentos anexos relativos ás sociedades mercantís Nauta Sanxenxo e Ínsula Sanxenxo, Empresa Municipal de Vivenda e Solo. E punto número 15, posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía ditada dende o 22 de setembro desde novembro de 2025. E agora pasamos ás mocións. Hai 5 mocións. Hai unha moción do Partido do Grupo Popular e outra do Grupo Socialista referente ao 25N. Entendín de que se quería votar por separado para debatilas conxuntamente. Señor Viñas, é usted o que vai a defender. É correcto eso? Entonces, é correcto eso? Bien. Señora, sí, tamén, en paz. Vamos a ver. La mecánica va a ser igual, lo único que el debate va a ser único, ¿no? El debate va a ser uno. Pero entonces, primeiro, cale primeiro a do Grupo Popular? La presentada por registro de Vale. entrada del Grupo Popular. Pois entonces ten a palabra a señora a señora Martínez, sí. Lago, perdón. Bo día Martínez, a todas as persoas presentes. O 25 de novembro celebra o Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra a Muller. Trátase dun día no que, como sociedade, queremos amosar o noso máis profundo rexeitamento a todo tipo de violencia contra as mulleres. Porque a dignidade de cada muller é innegociable. Respétase, protéxese e deféndese. De feito que a sociedade no seu conxunto debe asumir esta máxima e deben ser os poderes públicos os encargados de garantira. Porque non podemos esquecer que a violencia de xénero é un problema público e social de primeira magnitude, cuxas raíces se atopan na propia estrutura da sociedade, no seu funcionamento e na maneira en que asigna roles a homes e mulleres, creando unha desigualdade inaceptable. Deste xeito, a violencia contra as mulleres representa un ataque directo ao dereito á vida, á integridade física, á liberdade, á non discriminación e, en definitiva, á dignidade. Todos eles valores irrenunciables que proclaman tanto a Constitución española como o noso Estatuto de Autonomía. Por iso temos o deber de adoptar as medidas necesarias para facer reais e efectivos esos dereitos, algo que concirne de xeito especial ás administracións públicas. Os datos que coñecemos son pouco alentadores. As agresións sexuais e as violencias non paran de aumentar no conxunto de España. Seguen aumentando tamén as vítimas de trata. Séguese producindo asasinatos de mulleres a máis das súas parellas ou exparellas, mesmo no caso das mulleres que xa estaban dentro do sistema Biogen. E é continuo o goteo de sentenzas con rebaixas de condenas a agresores sexuais e pederastas. A todo isto súmase os erros producidos no sistema control de pulseiras antimaltrato, o sistema Cometa, e que supuxo unha desprotección intolerable para as vítimas. Porén, debe ser un obxectivo prioritarno de gobernos e administracións acadar a eliminación de todas estas formas de violencia que aínda hoxe afectan as mulleres. Para ello é preciso a implicación e a concienciación da cidadanía, porque a violencia de xénero é un problema de todas e todos. Por lo tanto, entre todas e todos, debemos tanto derribar os muros de silencio que aínda nos rodea. De igual xeito, tamén as mulleres e a sociedade no seu conxunto precisan de gobernos de altura das circunstancias, que tomen medidas axeitadas para erradicar a violencia de xénero en todas as súas formas. Apelamos á tolerancia cero cos maltratadores para poñer fin a esta repudiable lacra. E, xunto con toda a cidadanía, colaborar na construción dunha Galicia máis solidaria, máis equilibrada, máis igualitaria e sen discriminación. Por todo exposto, o Grupo do Partido Popular propón o seguinte acordo. Instar o Concello de Sanxenxo a
Seguir traballando na detección temperá de todos os tipos de violencias contra as mulleres e os menores desde todos os recursos municipais e en coordinación coa Policía Municipal e os servizos sociais e sanitarios. Traballar co Plan de Igualdade para a Cidadanía de Sanxenxo, onde, entre outras accións, están seguir fomentando a formación do persoal municipal, en especial daqueles que teñen atención ao público, para detectar os posibles casos de violencia encuberta. Promover campañas divulgativas e preventivas de xeito continuado contra todo tipo de violencia de xénero, con especial incidencia as dirixidas á poboación infantil e adolescente, a través dos centros educativos e dos centros municipal para a mocidade. Poñernos a disposición dos concellos que non forman parte do sistema de seguimento policial de vítimas de violencia de xénero, Biogen, para que se integren no mesmo. Seguir impulsando sesións activas das mesas locais de coordinación interinstitucional contra a violencia de xénero, en colaboración coa Xunta de Galicia, como instrumentos para optimizar a cooperación de todas as institucións e entidades implicadas na loita contra a violencia de xénero. Instar ao Goberno de España a impulsar medidas para fortalecer o sistema Biogen 2, garantindo a súa eficacia real na protección das mulleres vítimas de violencia de xénero. Asumir as responsabilidades ante o gravísimo fallo no sistema de control das pulseras antimaltrato, vinculadas ás ordes de afastamento en procesos de violencia de xénero, denunciados recentemente pola Fiscalía. Realizar unha auditoría independente para coñecer a dimensión da gravidade do ocorrido no fallo das pulseras antimaltrato, co obxectivo de depurar responsabilidades, dispoñer de toda a información e evitar que algo así volva a suceder no futuro. Garantir a protección das vítimas de violencia de xénero, cos dispositivos telemáticos seguros, fiables e realmente útiles, que dean información veraz a todo momento, axudando as mulleres vítimas a superar esa situación con confianza e seguridade, incluída as mulleres que viven nos contornos rurais. Poñer en marcha todas as medidas sen cumprir no Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, especialmente as relativas á modificación do Código Penal, Lei de Enxuiciamento Criminal e a aprobación da Lei de Trata e Explotación de Persoas. Adoptar medidas concretas para paliar a revitimización de mulleres e menores froito da aplicación da Lei Orgánica 10/2022, do 6 de setembro, de garantía integral da liberdade sexual. Poñer ao dispor das comunidades autónomas, singularmente de Galicia, os recursos necesarios para seguir impulsando plans de prevención e detención dos delitos da violencia de xénero, trata e explotación de seres humanos. Instar a Xunta de Galicia a elaborar un marco de actuación para prevenir, detectar e actuar durante calquera manifestación de violencia de xénero que poida estar a sufrir unha nena ou muller con discapacidade. Fomentar os recursos, servizos e prestacións existentes a dispor das vítimas de violencia de xénero como as axudas directas periódicas, as axudas para dar solucións habitacionais, as axudas para a súa inserción laboral, co fin de que logren unha plena independencia do seu agresor. Atención psicolóxica e asistencia xurídica gratuita. Poñer en marcha o Plan Integral de Actuación para a Renovación e Impulso dos CIN en Galicia, co fin de impulsar a súa actividade, optimizar este recurso e adaptalo á evolución das dinámicas sociais e as necesidades de funcionamento. Fomentar a rede galega de entidades locais contra a violencia de xénero. A urxencia desta moción ven dada porque todos sabemos que, por desgracia, mañán é o día 25 de novembro, un día que non debería existir. Está ben que recordemos que todas aquelas administracións que temos competencias nesta materia, temos que seguir asumindo responsabilidades para intentar que un día, o 25 de novembro, non exista como día contra a violencia de xénero. Moi ben, moitas gracias. Vamos a votar entonces a urxencia da moción. Non, votamos esta primeiro. Estamos aí con a votación. Sí, queda aprobada por unanimidade. Ai, non. Sí, por unanimidade. Sí, por unanimidade. Estamos 13, claro, porque faltan. Sí, perdón. Joder. Bien. Hacemos un ayuntamiento pequeno, era de 1000 habitantes. Ahora a efectos a lo mejor prácticos, lo que convendría era que diera lectura a Fernando. Fernando no, Viñas, señor Viñas. Y ya al saber ya lo que dicen las dos mociones, ya debatirlas.
Vale, pues Aunque entonces despois vamos se a votar la votará por urgencia. separado. Vamos a votar la urgencia de la de... No. Ai, non? Fora que lea Viñas. Que lea Viñas. O Grupo Municipal dos Socialistas de Sanxenxo, de acordo e ao amparo do previsto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réximen Xurídico das entidades locais, desexa someter á consideración do Pleno a seguinte moción. O 25 de novembro é un día que nos atravesa como sociedade, coa conmemoración do Día Internacional da Eliminación da Violencia de Xénero. Unha data de memoria, de denuncia e de compromiso. Unha xornada para lembrar a todas as mulleres asesinadas a mans da violencia machista, para acompañar aos sobreviventes e as súas familias. É un día de determinación colectiva para renovar o compromiso do noso país cunha vida libre de violencia para todas as mulleres e nenas. A violencia de xénero é a expresión máis extrema dunha desigualdade histórica. É unha violación de dereitos humanos, un ataque directo aos valores democráticos e da dignidade das mulleres, polo mero feito de selo. Trátase de unha violencia estrutural dirixida cara ás mulleres, polo mero feito de selo. Non é un fenómeno illado, é un problema de Estado, e combatelo non só é unha responsabilidade política, senón un imperativo ético. O Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero supuxo desde a súa aprobación en 2017 un avance histórico no compromiso das administracións públicas coa erradicación desta lacra social, coa mellora da protección das vítimas e a coordinación institucional na loita contra todas as formas de violencia machista. Este ano conmemoramos un gran fito, a renovación do Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, aprobado pasado mes de febreiro no Congreso dos e das Diputadas, co respaldo maioritario dos grupos parlamentarios. Este novo acordo amplía o número de medidas de 290 a 461, incorporando novas formas de violencia como a violencia económica, ou a violencia digital, ou a violencia vicaria, reforzando a protección das vítimas e das e dos menores e actualizando os 10 eixes orixinais con 3 novos ámbitos de actuación. O texto renovado tamén pon unha especial atención nas mulleres do medio rural, nas mulleres maiores, nas mulleres migrantes e nas persoas con discapacidade. Incorporando tamén as perspectivas de infancia e xuventude con elementos esenciais na prevención e na resposta integral á violencia de xénero. Outro dos avances máis relevantes é o incremento orzamentario, un 50% máis de dotación económica, o que se traduce nun compromiso de 1.500 millóns de euros para os próximos 5 anos, co obxectivo de garantir a aplicación efectiva das medidas e a súa coordinación territorial. Cando aínda non fomos quen de poñer fin ás diferentes formas de violencia machista existentes, aparecen novas ameazas, como a violencia digital. Este mes de novembro ven de publicarse a investigación do maior alcance a nivel mundial sobre o impacto da tecnoloxía na infancia e adolescencia, o Informe Infancia. Adolescencia e Benestar Digital, elaborado pola UNICEF xunto ao Ministerio para a Transformación Digital, RED, es a Universidade de Santiago de Compostela e o Consello de Colexios de Enxeñería Informática. Este estudio ofrécenos información alarmante, como que un de cada 3 menores accede a pornografía de forma involuntaria ou a idades moi temperas ou que o 11,4 dos menores sufreu presións para enviar fotos íntimas ás rapazas. Reportan estas situacións con maior frecuencia. Ademais, un de cada 3 adolescentes que ten ou tivo parella reportou sufrir algún tipo de violencia digital, que vai desde o control de amizidades nas redes sociais hasta a difusión de información privada e a ameaza de agresión física. O fenómeno aos fans tampouco lle resulta alleo.
0,75% dos e das adolescentes dixo coñecer a plataforma. O 8,6% contestou ter alguén na súa contorna que gañou dineiro allí e o 2,1% recoñeceu ter unha conta propia. En Galicia, o último informe do Consello de Contas advirte que a política do goberno galego en relación coa violencia machista é reactiva, existindo un declive nas políticas de prevención. O director xeral da loita contra a violencia de xénero manifestou que, lamentablemente, o número de asesinatos e vítimas de violencia de xénero non ten unha relación directa causa-efecto coa intensidade das políticas de prevención e sensibilización contra a violencia de xénero. Dende o Grupo Socialista amosamos a nosa total discrepancia ao contido destas alegacións, entendendo que a prevención, a sensibilización e a educación en igualdade son actuacións clave na loita contra o machismo, do que deriva a violencia contra as mulleres e, polo tanto, deben ser liñas políticas estratégicas e fundamentais. A violencia de xénero sigue sendo unha realidade inaceptable que require dun compromiso constante e activo de todas as administracións públicas. Galicia, como comunidade autónoma, debe seguir reforzando os seus mecanismos de prevención, atención e reparación e asumir con determinación as novas liñas marcadas polo renovado Pacto de Estado. Como cada 25 de novembre, desde o Concello de Sanxenxo, sumámonos á chamada global impulsada por Nacións Unidas e reafirmamos o noso compromiso coa prevención, atención e reparación da violencia machista. Non daremos ni un paso atrás nesta loita, porque é posible e a nosa responsabilidade acabar coa violencia contra as mulleres. Os concellos temos a responsabilidade e a obrigación de velar pola seguridade e os dereitos dos seus cidadáns e cidadanas, garantir contornas libres de violencia, así como protexer as vítimas. Polo anteriormente exposto, o Grupo Socialista do Concello de Sanxenxo presenta para a súa aprobación polo Pleno Municipal os seguintes acordos. Primeiro, reforzar o compromiso institucional e político do Concello de Sanxenxo coa loita contra a violencia de xénero, adhiríndose de forma expresa aos principios e obxectivos recollidos no novo Pacto de Estado contra a violencia de xénero, aprobado polo Congreso, comprometéndonos a implementar dentro das nosas competencias todas as accións contempladas no Pacto de Estado contra a violencia de xénero aprobado este ano 2025. Segundo, poñer en marcha programas de sensibilización e educación en igualdade dirixidos á infancia, adolescencia e á mocidade, incidindo especialmente na violencia digital como obxectivo de previr e erradicar as condutas machistas e promover unha sociedade libre de violencia machista. Terceiro, ofrecer formación á Policía Local sobre intervención con vítimas de violencia machista, violencia parella, exparella, violencia sexual, vítimas de prostitución e trata, violencia económica, violencia vicaria e violencia digital. 4. Reforzar a nosa colaboración con tecido asociativo que traballa pola igualdade e a loita contra a violencia machista. Instar a Xunta de Galicia a, primeiro, reforzar o compromiso institucional e político de Galicia coa loita contra a violencia de xénero, adhiríndose de forma expresa aos principios e obxectivos recollidos no novo Pacto de Estado contra a violencia de xénero aprobado polo Congreso dos e das Diputadas. Segundo, actualizar e mellorar as políticas autonómicas de igualdade e de loita contra a violencia machista, incorporando de maneira efectiva as novas liñas de actuación do pacto, nomeadamente nas áreas de violencia vicaria, económica e digital, a través de programas específicos de sensibilización, información, asistencia e formación aos profesionais. Terceiro, desenvolver programas de protección e asistencia específicos para aquelas mulleres que sufren unha dobre discriminación, mulleres do rural, as mulleres maiores, as mulleres migrantes e as persoas con discapacidade ou menores expostos á violencia. Cuarto, incrementar os recursos económicos e humanos destinados ás políticas de prevención e atención da violencia de xénero en Galicia, garantindo que o incremento do 50% na dotación do novo Pacto de Estado se traduzca nun reforzo real dos servicios autonómicos e locais. Quinto,
Poñer en marcha programas de sensibilización e educación e igualdade dirixidos á infancia e á mocidade, incidindo especialmente na violencia digital co obxectivo de previr e erradicar as condutas machistas e promover unha sociedade libre de violencia machista. Sexto, realizar un estudo sobre o impacto que ten o acceso a contidos digitais nocivos no desenvolvemento persoal, sexual e efectivo da poboación nova e en persoas menores de idade en Galicia. Sétimo, realizar un estudo sobre o impacto que ten o consumo de pornografía no desenvolvemento persoal, sexual e efectivo de menores en Galicia. Octavo, impartir formación específica en violencia digital contra as mulleres para todo o persoal da Xunta de Galicia que poida atender ou intervir como potenciais vítimas sanitario e educativo. E noveno, mellorar a coordinación entre administracións públicas, forzas de seguridade, servicios sociais, educativos e sanitarios co fin de garantir unha resposta integral, eficaz e centrada nas vítimas. Bien, como decía a señora Palago, este é un día que mañán vamos importante, se celebra este hito contra a violencia machista e creo que se lles parece ben unha forma que o Partido Socialista hasta registrou por registro de entrada, non foi así? Se meteu, donde tamén pedimos que, por exemplo, mañán, ás 12 do mediodía, as forzas políticas... Tamén, espera un segundinho. Usted ahora xustifique primeiro para votar a urxencia, depois vamos ao debate, vale? Iso perfectamente está aí. Iso é a urgencia de mañán do día 25 está, bueno, pois vamos a votar entonces, espera un día, ahora sigue falando. Vamos a ver, vamos a votar a urxencia da moción. Queda aprobada por unanimidade. Bueno, pois... Sí, agora siga, porque hasta ahora vamos a debatir a moción, empeza usted falando todo, non sei que estaba comentando de mañán. Estaba comentando iso, que xa, digamos, que podemos estar de acordo, un menos de acordo en moitas cousas, pero nesta, é dicir, por lo menos mañán estar de acordo en que o Partido Socialista presentou por registro de entrada para que mañán ás 12 da mediodía os partidos políticos representados aquí, sobre todo comunicándolle ao pueblo, se poida facer un minuto de silencio ás portas do Concello de Sanxenxo. Non hai ningún problema, calquera persona que ir ao colectivo queira facer un minuto de silencio, queda público, é notoria, tal, usted invitou aos partidos políticos e que se presente o que tal, punto. Eu, por exemplo, mañá non posso estar, pero que teño médico en Pontevedra, xa o digo aquí, para que nadie teña mala interpretación do tema. O sea, a ver se queda claro, o Partido Socialista quere que mañán ás 12 do mediodía se faga un minuto de silencio na porta do Concello. Non hai ningún problema. Non hai ningún problema con eso. Se ven aquí, a xente que acude, como facemos sempre cando hai... Pareceme perfecto. Siga agora co debate da moción. Pois o debate da moción está perfectamente en un momento importante na vida que as mulleres. En noso Partido Socialista creo que todo o compromiso da sociedade debía de ser contra esta lacra e defender de todas as formas que a democracia chegue por fin a este país, chegue ás mulleres, sobre todo, e digamos, por que a veces non, señora Lago, e agora me vou dirigir a usted, a todo o Partido Popular, decía de que votar a estas mocións por separado, porque son diferentes na expresión. E non vou a decir incluso contra usted, e incluso contra todos ustedes, de que non teñan fe e non crean realmente no que dicen. Non vou a dudar. Pero sí que dudo, porque cando están patando ustedes e chegan a acuerdos de goberno que se van a gobernar con personas, por chamarlle de algo, que reniegan das mulleres, que reniegan dos dereitos de clase, que reniegan dicen que a muller é mala sartén, na cociña están ben, donde dicen tantas barbaridades, pois que veñan dicindo e defendendo, por eso non me son creíbles. O día que rompan ustedes con vos, partido franquista,
donde non considera perfectamente o dereito das mulleres, non considera o dereito, se salgan daí desa cousa, pois poderéis dicir que ustedes defenden as mulleres, pero cando ustedes están patando de semejante maneira con esas personas, pois non me son creíbles, que queren dicir? Nada. Pero a ver, señor Viñas, antes de dar a palabra a señora Lago, usted dixo algo aí, non sei que, de Partido Franquista, que dixo usted aí? Eu non entendi mal. Entón, usted entendeu que por nós algo, dixo algo disso? Non, dixen que ustedes pataran, están patando en moitos ámbitos como Valencia, Comunidade Valenciana, Comunidade de Castilla e León, como a Castilla de Murcia, ustedes están patando. Me dá a sensación que, sí, en partidos que en Murcia, na Comunidade Murciana, na Comunidade de Castilla e León, na Comunidade de Valencia, pois se fan políticas en contra, lóxicamente, das mulleres e dos dereitos reales desta población. Entonces, por eso, repito, que pode ser que a señora Lago, a maioría do que ela expresa aquí, no fondo, ela sí que lle queda creer que o sinta como muller e como persona demócrata, pode ser incluso a ela particularmente, ou a todos ustedes que crean eso, pero da maneira que ustedes patan en 50 sitios non me son creíbles para votarlle a favor da súa opción. Marco, venga, por favor. Marco, a ver, por favor. Eso me sobra. Por favor. A ver, por favor, que non... A ver, que vai ben o debate. Señor Guisasola. Vamos a ver. Listo, entonces, paso ya a palabra a todos que estamos no debate, aunque se vote por separado despois, estamos no debate. Depois ven, señora Lago, canto queira. Perdón, aquí algo pasou mal. Espera un segundinho. Pido outra vez a palabra, por favor. Aí está. Gracias. Señor Viñas, como ben di, son muller. Dende fai 2 anos e medio teño responsabilidades en materia de violencia de xénero. Compartín momentos con veciñas deste concello que pensei que non iba a compartir na vida. Non vou deixar que poña en tela de xuicio o meu compromiso con esta materia. Dito isto, vou dicir, voume ceñir a súa moción, vostede concelleiro aquí, neste pleno. Eu quero que teña claro que o compromiso do Concello de Sanxenxo en materia de violencia de xénero non é algo que me inventei eu, ven de atrás. Fai máis de 20 anos que se apostou por un centro de información ás mulleres cando non había, con persoal estable, onde non só se atende ás mulleres que son vítimas, sino que tamén intentamos axudar aquelas que teñen situacións complicadas en ser recoñecidas como vítimas. De feito, esta legislatura, tendo en conta que a violencia de xénero e os programas que vostede pide de igualdade que se están facendo, señor Viñas, que tiña que sabelo, problemas de igualdade, campañas de prevención, de sensibilización, adicadas aos centros escolares, á mocidade, eso vese facendo dende a área de educación, porque é prevención, e a máis dura, desde os servicios sociais, que é muller. Contamos con formación continua para todo o persoal, tanto policía local, como tamén persoal do propio CIN. Somos o primeiro concello da provincia de Pontevedra que fixe un protocolo para a derivación a establecementos locais para aquelas persoas vítimas cando teñen unha situación de inseguridade. É dicir, mantemos unha coordinación estupenda coa Subdelegación de Goberno que se materializa en cada mesa de violencia de xénero. Que quero dicir con todo isto? Que non vale traer unha moción tipo a un concello sin saber o que se está facendo nel. A min, de verdade, que me gustaría que, por favor, as mocións, cando hai profesionais que todos os días fan o seu traballo e hai persoas e veciñas atendidas, se tiveran en conta nos textos. E por eso, digo yo, sin ningún tipo de ofender, solo faltaba. Voulle pedir ao grupo do Partido Popular que vote en contra da moción porque non se axusta a realidade do seu concello. Xa empecemos por aí. Vale? Gracias. Tá. Gracias, señor Lago. Señor Viñas. Pero pida... Iso mismo lle vou a pedir ao meu grupo, porque cando dixe que facía eso había que votalas por separado e incluso por ser coherente, pois non quixen
que non se debatira isto entre usted e máis eu parece este momento. Eu tamén vou dicir ao meu grupo que vote en contra da súa, porque considero que ustedes, non quero referirme a que o fajan con mala intención, ni siquiera eso, pero ustedes sempre traen algo cando ven claramente que hai unha moción que presenta o PSOE sobre algo, entonces ustedes son moi rápidos e listos en presentar, ustedes incluso a presentan primeiro, como teñen o privilegio de, me entendes, presentan hasta primeiro. Eso, ustedes son listos, enormemente listos. Eu sempre dixen que o Partido Popular é un partido listo, de listos, enormemente. Aproveitan todos os puntos e todos os puntos favorables para facelo. E, volvo a repetir, mentres que ustedes paten con un partido como vos, e non me veñan con esa cousa que partan con Bildu, que CPU non é ETA. Para empezar, que CPU non é ETA. A ver se nos aclaramos dunha vez que cando o Partido Popular patou con Bildu, cando lle interesou, sí. Agora, pois será que non lle interesou, cando lle interese tamén patará. Sin dúda ninguna. O problema é que o que teñen ustedes é que siguen patando con un partido que o que por agora, por desgracia, é o único. Que lle impón a ustedes e ustedes, con tal de gobernar, pois patan con eles. A ver se cambian un pouquiño e se van dando cuenta e cheguen a patar con outros. Eu espero que a ver se a democracia os leva a patar con outros amigos, cos que pataron antes, Chámese PNV, chámese Convergencia e Unión, agora chámese Xuntos por Cataluña, ou hasta cos outros desa nova hornada que aparece en Cataluña. Pero, bueno, a ver se empezan ustedes tamén a chegar a acuerdos co PSOE. Con mellor, en vez de facer as políticas que fan, chegarían a acuerdos co PSOE tamén en algunhas cousas, que non chegarán nunca da maneira que están ustedes facendo. Pero, por eso, lle volvo a repetir, non creo, mentres que ustedes paten con ese partido político e cheguen a acuerdos en contra de sacarlle dereitos ás mulleres e de sacarlle dereito a todo Dios, pois sean creíbles. Por eso, como non me son creíbles, nós vamos a votar en contra da súa moción que presento. Moitas gracias, señor Viñas. Señor González. A ver, está isto. Pide outra vez, pide outra vez. Ahora, gracias. Gracias, bons días a todos e a todas. Primeiro, un minutiño solo quería agradecer aos meus compañeiros, porque non é un adiós, é un hasta logo, por motivos personais, familiares, de nenos e toda esta convivencia. Estamos todos de acordo que a política tiña que ser un poquinho máis aberta para todos e todos poderse botar unha man e non crispar, non? Sobre todo a xente nova e xente que ten nenos e incompatibilidades. Vale. Gracias e un hasta logo, casi seguro. Vamos a ver, sobre esta moción. Paz, compañeira Paz, o ano pasado truxestedes aquí con afán de diálogo, e isto deberíamos ir da man todos, pero de verdad, con afán de diálogo, incluso listo un manifesto levantada que me pareceu xenial, no cal isto ni siquiera tiña por que debatirse, é dicir, debatirse. Cal é o problema? Que neste último ano cambiaron pois por motivos políticos, o que dixemos o ano pasado que non era política, nin debea ser política, este ano sí o é, e refírome só a dous datos. Hai un tal Errejón, aí en Madrid, bueno, non sei que partido, máis Madrid creo que era, que deronlle horas e horas, abriron telediarios, abriron prensa con este tipejo por unha agresión sexual. Ben, cando está todo manipulado, e se usa, desgraciadamente, isto para a política, como é a violencia sobre as mulleres, deixa de valer o sentido común. Temos un caso moi sangrante aquí, que vos corresponde a vos, como lle podía tocar a calquera, iso estamos de acordo, que é o señor Villares. O señor Villares, os vosos mandatarios de arriba, fixeronlle un carrerillo, como se fai no fútbol, aplaudindo, presuntamente maltratador tamén, presuntamente, vamos a deixalo aí. Sí que é política. Vamos a construir, porque denunciar é avanzar para as mulleres. E desde o noso bloque desde o noso Bloque Nacionalista Galego e desde Santiago propuxemos tres cousas moi importantes, que son
fácil de entender. Primeiro, de todo o 1% do orzamento, por exemplo, de Galicia, debía ser destinado á violencia machista. Segundo, non se pode mirar por outro lado cando poño, por exemplo, estes exemplos, e, sobre todo, non pasar de tampouco todos deberes ao Estado. A Xunta ten moito que ver en isto. E terceiro, como non, as mulleres tendes e teñen un problema moi grande, que é a privatización de todo, chámese sanidade pública, chámese centros de mulleres, etc. De todas formas, levamos máis de 60, creo, nestes 18 anos ou casi 20 anos, máis de 60 mulleres mortas, 6.000 no sistema Biogen. Hubo erros coas pulseras? Claro que sí que hubo erros coas pulseras, é triste, moi lamentable, pero debemos estar todos xuntos en isto, celebrar o 25N para o próximo, pero que non haxa víctimas. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, señor González. Señora Laura. Empeza por o señor González. Eu me sumo a ese compromiso de loita común, ese de ir construindo, creo que é o que toca, e as forzas políticas deberíamos dar exemplo nese senso. Tamén é certo que, decía o señor Viñas, aquí todos os anos se traen mocións, todos os anos se traen, metémola primeiro, pudo ser vostede, non hai ningún tipo de volta a eso, e yo digo así, transparentemente. Eu llevo a decir, vostede decía que non pode pactar con grupos que pactan coa extrema dereita ou con vos ou como lle queira chamar. A min tamén me consta, porque aquí no seu concello algunha víctima de violencia de xénero tiña terror coa lei do sí ou sí. Vale? E non vin en ningún momento que nadie botara a cabeza atrás. Estamos falando de que se recortaron condenas, que alguén saiu. Non tocou en Sanxenxo, en Galicia sí, no país tamén. Entón, todos temos deberes. E na nosa moción van as 3 administracións. As 3. Goberno de España, Xunta de Galicia e Concello de Sanxenxo. Todos temos que facelo. E iso vai en línea co que dice o señor González do Bloque Nacionalista Galego. Non creo que sexa o momento de poñerse a discutir. Creo que o tema require de respeto que eu si vou a dar, e sei que vostedes tamén van a estar á altura. Nada máis, seguimos coa votación. Moitas gracias, señora Laura. Quer dicir algo máis, señor Viñas? Sí. Esperemos entonces que para o ano que ven se traia unha cousa con sentido común que reconozcan a todos os partidos políticos en contra desa lacra e non veñamos aquí a facer política. Listo? Sí, señor Gonzalo. Só unha cousiña que non dixen antes, o noso grupo vaise abster. O motivo é sencillo. Hai que solucionar o tema das pulseras, por suposto, ese tema estatal, e hai que solucionar o tema que temos en Galicia, que tamén é grave en algúns aspectos, sobre todo a manipulación das televisións, etc. Por iso o noso grupo vai se abster. Moitas gracias. Moi ben. Sí, quer dicir algo máis, señora Lago, e xa cerramos aquí o... Nese senso, podemos deixar aberto unha construción de algo común, os partidos políticos do Concello de Sanxenxo, de cara ao 25N do ano que ven, ir de acordo dunha maneira constructiva, vale? Que me parecería estupendo. Moitas gracias. E recordarvos que mañán é o día 25N, todos os anos facemos un acto e a partir das 7 da tarde estades todos e todas convidados, porque é importante, porque xuntos facemos máis forza. Eu sei que moitos estades moitas veces, e ao final é un apoio para todas as mulleres que están sufrindo neste Concello. Gracias. E creo recordar que ademais asustase ben o subdelegado, creo, a Asociación do Goberno, ben tamén. É a 7 da tarde no pabellón de Nantes, non? Sí, perfecto, moi ben, moitas gracias por recordar. Pasamos entonces á votación das mocións. Primeiro vai... Claro, que entrou o registro, non o controla o Goberno, Señor Viñas, o registro é un registro público, entonces que está aberto as 24 horas, ademais, telemáticamente. Bueno,
Entonces, vamos a primeiro a votar a moción do Grupo Popular. Veñamos a poñer en marcha a votación. Aí está. Agora estamos co Grupo Popular. Non se vayan a confundir algo. Bueno, queda aprobada con 9 votos a favor, 3 en contra e unha abstención. Bien, listo. E agora pasamos á votación da moción do 25N do Grupo Socialista. Queda rechazada con 9 votos en contra, 3 a favor e unha abstención. Moitas gracias e pasamos á seguinte moción que creo... Cambio climático. A do cambio climático. Ten a palabra o señor Viñas, o señor Viñas. Sí, pida a palabra. Sí, por favor, pida... Aí está, moitas gracias. O Grupo Municipal dos Socialistas de Sanxenxo, de acordo e ao amparo do previsto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais, desexa someter a consideración do Pleno a seguinte moción. Durante o último ano, o noso país viveu unha sucesión de fenómenos extremos que evidencian con claridade o avance do cambio climático. Episodios como a dana de outubro, as intensas ondas de calor e os devastadores incendios forestais do pasado agosto deixaron tras de si un rastro de destrucción e perda de vidas humanas directamente vinculadas á deterioración do climático. O noso planeta está a experimentar cambios rápidos e generalizados na atmósfera, o océano e a biosfera. As alteracións no clima causadas pola actividade humana xa están a afectar a moitos fenómenos meteorolóxicos e climáticos extremos en todas as rexións do mundo. Este ano superouse marcas de temperatura. O informe anual de AMET confirma esta tendencia. 2024 foi o terceiro ano máis cálido desde 1961 e xunto a 2022 e 2023 conforma unha secuencia de anos excepcionalmente cálidos. A temperatura media ha subido un 1,69 grados centígrados desde o inicio da serie histórica. As choivas torrenciais e a evolución dos incendios forestais cara a fenómenos máis intensos e imprevisibles son síntomas dun sistema climático alterado. A ciencia confirma o vínculo entre o crecemento global e a virulencia dos incendios é indiscutible. A xestión reactiva do lume deixou de ser suficiente e urxente apostar pola prevención, a restauración da paisaxes e a adaptación ao novo contexto climático. Ademais dos danos ecolóxicos, estes incendios afectaron infraestruturas, vivendas e cultivos, obrigando a evacuar poboacións enteiras e xerando importantes custos en labores de extinción e recuperación. A magnitude das superficies queimadas, máis de 380.000 hectáreas, e o impacto social e económico subliñan a necesidade urxente de reforzar as políticas de prevención, vixilancia e resposta ante este tipo de emerxencias. Por provincias, Ourense é a que máis hectáreas queimadas rexistrou, ao redor de 138.789 hectáreas, o que supón un 19,1% da superficie provincial. Séguelle León, 71.058 hectáreas, 4,6% da súa superficie, Zamora, 46.703 hectáreas, que supón o 4,4%, e Cáceres, 30.645 hectáreas, 1,5% da súa superficie provincial. Sen esquecernos tampouco de outras provincias moi castigadas como Salamanca, 11.254 hectáreas, Badaxós, 10.963 ou Palencia, 8.500. Igualmente debemos destacar a pegada devastadora no patrimonio natural de España, con máis de 160.000 hectáreas de espacios protegidos, arrasados por incendios forestais, especialmente dentro da Renatura 2000, a maior rede europea de conservación ambiental. Entre estas hectáreas comprometenos áreas críticas para a supervivencia de 395 especies protegidas, entre elas o uruguayo, a cegoña negra e o oso pardo. Galicia sufreu un incremento preocupante dos incendios forestais,
afectando con especial gravidade a espazos naturais protegidos como as Fragas do Eume, o Parque Natural Baixo Limia Xurés, o Parque Natural do Invernadoiro, a Serra do Courel ou a contorna de Pena Trevinca. O cambio climático representa unha ameaza directa para a seguridade, saúde e benestar da ciudadanía. Frente a iso, é imprescindible unha resposta colectiva, baseada no coñecemento científico, o compromiso político e a implicación activa de toda a sociedade. Na loita contra o cambio climático, a labor municipal constituye un alicerce fundamental. Por iso é imprescindible recoñecer e fortalecer o seu protagonismo, promovendo a súa participación activa no deseño, execución e avaliación das medidas que conformen devandito pacto. O Pacto de Estado fronte á emerxencia climática debe ir acompañado dun compromiso firme por parte das entidades locais como actores esenciais na acción climática. Co horizonte de construir unha España máis resiliente, segura e próspera, no novo contexto climático está a folla de ruta. Convida a todas as administracións, forzas políticas, axentes sociais e ciudadanía a participar activamente no seu desenvolvemento. É momento de actuar con unidade, responsabilidade e visión de futuro. A emerxencia climática exixe unha política sostida, transversal e comprometida, que involucre a todas as administracións, forzas políticas, axentes sociais e ciudadanía. Por todo iso, o Grupo Socialista no Concello de Sanxenxo somete a votación a seguinte moción. Primeiro, recoñece, de acordo coas evidencias científicas e os pronunciamentos dos principais foros e organizacións internacionais, a situación de emerxencia climática a que hoxe se enfronta o planeta, e particularmente o noso país, e identifica e recoñece esta emerxencia derivada do proceso de cambio climático ao que nos enfrontamos, coa maior ameaza que ten a humanidade ten que afrontar e corrixir nas próximas décadas. Segundo, instar ao Goberno de España a manter e reforzar o seu liderato na loita contra o cambio climático a nivel internacional, promovendo unha acción climática ambiciosa, coherente e solidaria nos foros multilaterais e defendendo con firmeza os compromisos globais en materia de sustentabilidade e xusticia climática. Terceiro, instar ao Concello de Sanxenxo a traballar desde o diálogo construtivo e o compromiso firme coas forzas políticas e administracións públicas na promoción e asunción colectiva do Pacto de Estado fronte á emerxencia climática, entendido como unha ferramenta estratégica para dar resposta ás demandas da ciudadanía, que exixe unha acción coordinada, ambiciosa e sostida fronte aos efectos do cambio climático, é como un marco de cooperación institucional que transcenda intereses particulares e garanta unha transición ecolóxica xusta, eficaz e duradeira. Cuarto, instar ao Concello de Sanxenxo, no marco das súas competencias, e reforzar e ampliar as súas accións en materia de acción climática, dotándose dos recursos normativos e económicos necesarios para afrontar con eficacia a loita contra o cambio climático. E, por último, instar ao Concello de Sanxenxo a fomentar a participación activa das entidades sociais, así como de institucións públicas e privadas no proceso de construción e desenvolvemento do Pacto de Estado fronte á emerxencia climática, promovendo espazos de diálogo permanente que permitan enriquecer os seus contidos, fortalecer o consenso e asegurar o seu arraigamento no conxunto da sociedade. Moitas gracias, señor Viñas. Defenda a urxencia, por favor. Pois a urxencia, sin duda, está en que cada vez vexo o que os científicos levan dicindo xa hai moitos anos. Eu en todas as cousas como o lector que son, que me encanta a lectura, a historia, vexo que cada vez este mundo vai a peor. Este mundo cada vez estamos indo de unha maneira bestial a que sucedan, pois, lógicamente, fenómenos, arrasamento de choivas. A mí me asombraba cando, como marino, iba a Estados Unidos e vio un sol que derretía hasta a coberta. E de camiño viña de terra o que era o encargado e me dicía: mostramo, cerre usted as bodegas porque dentro de unha hora vai a chover. Eu lle dicía, dentro de ignorancia, como galego, está falando este nene americano, fai un sol como moscas, e me dice que dunha hora vai a chover.
Entón, empezar hasta lentamente, dicir aos mariñeiros que cerraran as comportas para tal, cando aparecían vía xa as nubes que avanzaban enormemente, hostia, empecé a meterlle máis presa, e cando estábamos cerrando as últimas nubes xa estaba casi chovendo, no grano que se estaba cargando. Ese, traslado aquí, hoxe vexo unha cousa moi parecida, enormemente, que se rin, hai unha parte da sociedade, esa parte da sociedade que ustedes patan, en moitas cousas, esa tamén patan aí, porque cando chegan a gobernar con eles, que son auténticos negacionistas do cambio climático e de todo, ou lles importa un bledo. Lles importa un bledo e estropean todo o hábitat onde se está, o verde que hai incluso na nosa terra, na implantación de cultivos que fan esa sequedad, incluso dos gases que se botan á atmósfera, empresas que o único que queren é ganar diñeiro, non lles importa nada os seus fillos, os seus notos. Non lle importa, porque se lle importara, hai que dice, coño, todo o mundo, o ser humano, traballamos para darlle unha vida mellor aos fillos, aos netos. Mentira. Mentira, en moitas teorías, eu iso teño comprobado que é mentira. Porque se o fixeran, pois non estarían facendo o mundo que están facendo. Non votarían en esta porquería o mundo que están intentando facer. Mirarían de outra maneira. Entonces eu penso que temos que, por lo menos a partidos, que eu penso que ustedes son serios, sempre digo que ustedes non son... Pero deixe porque para a urxencia se chega. Se chega, non? Vale, perfecto. Vamos a votar a urxencia entonces na moción do Grupo Socialista. Sí, aí está. Bien, queda aprobada por unanimidade. Pois agora defenda a moción, xa estaba medio defendendo. Xa estaba defendendo a que hai moito máis que decir. Solamente decirlle que aquí vémolo en Sanxenxo, este verán viñen da fora, estaba chegando justamente á casa, cando de pronto nunca vin esa semejante cousa, baixaba hacia Pontes, por da vía rápida, e automáticamente encontreime que casi non podo entrar. Policía local, por un lado, bomberos, bombón, un fume negro que automáticamente casi non se veía. Tuve que ir para casa porque deixara as contas abertas, deixara todo un poquinho aberto, e estaba enormemente entrando por todo Aios e por a miña casa un fume negro enormemente que tuve que cerrar todo porque depois hubo que botar unha semana limpiando por desgracia ese fume. Nunca vin a Aios de semejante maneira, nin Aios, nin Pontes, de semejante maneira con os incendios. Iso hai que botar a man, hai que tratar de empezar a limpiar, señor alcalde, hai que buscar a maneira dun consenso e exigirlle ás persoas que teñen os seus montes e que teñen tal, hai que limpialos, hai que chegar de alguna maneira, porque isto é moi peligroso e, sobre todo, hai que botar a man e pensar de verse por certo e non fiarse ou non pensar nesas persoas que se negan e son negacionistas e nós creo que democráticamente creo que ustedes tampouco son tan negacionistas, penso, quero pensar e poder buscar a maneira de que eso non pode ser. Moitas gracias. Señor Gonzalo. Sí, aproveito tamén 15 segundos. O meu compañeiro Fran Leiro, e desto sabe moito, porque ao estar metido en tantas plataformas, sobre todo o medio ambiente, o cambio climático, a seguridade social, Palestina e todo eso, sabemos moito do noso buque insignia, que é, sobre todo, o cambio climático e o que hai que facer para que isto non se nos vaya das mans. Vamos a votar a favor, o meu grupo vai a votar a favor da proposición socialista, pero queremos recalcar unha cousiña. Temos que coidar o noso, empezando pois un poquinho ao mellor polo de antes tamén. Primeiro, educación, sobre todo co tema das mulleres, non? Primeiro, educación, desde abaixo. Control de residuos e botar abaixo pois aberracións como son a fábrica de Altri, a bomba esta ambiental no centro de Galicia, ou a mina de Touro, etc. Todo eso vai contra o cambio climático, así que noutro debate tendremos máis ocasións de falar del e vamos a votar a favor. Gracias. Moi ben. Señor Torres. Bos días a todos. En primeiro, dicir, señor Viñas, que esta moción
vese claramente que é unha moción imposta polo Partido Socialista estatal, porque unha chea de palabrería, pero non di nada en concreto. Referido ao que usted dice do incendio de Allos, por desgracia, foi un incendio causado, non foi un incendio que foi pola naturaleza. Aproveitando, hai que dicir que o Concello de Sanxenxo foi un dos primeiros concellos que fixo o acordo co SEAGA para o tema da limpieza de franjas de incendios. Fomos uns primeiros criticados ao principio, pero ahora os mesmos ciudadanos recoñecen que é verdad, que fai falta ter limpieza, ter ese perímetro de seguridade, a franja de 50 metros. Este concello foi un dos primeiros que fixo ese acordo. Nadie dos que estamos aquí, nadie, e ninguna persona con sentido común, cuestiona o aumento das temperaturas e a necesidade de reducir as emisións de CO2, pero esta moción en concreto do Partido Socialista non trae unha moción con objetividade, é unha moción que só dice que do sanchismo, que só quere enfrontar polo tema das chuvias e dos incendios, a ver quen son bons e quen son malos. E non é así. Por iso vou propoñer aos meus compañeiros do Grupo Goberno a votar en contra desta moción, que é ideológica total, para que votar en contra, porque non queremos que é unha moción concreta, con puntos concretos, para poder debatir. Nada máis. Moi ben, señor, moitas gracias, señor Viñas. Se non queda de hablar. Espera un segundo aí, que non sei que pasa. Pídame a palabra, a favor. Aí está, gracias. Se non creera no que estou dicindo, non atraía. Fíjese usted, eu son diferente a ustedes. Por moito que... moi diferente a ustedes. Eu traio o que creo. Porque hai moitas que veñen e como non creo, ni siquiera as traen. Eu non son un criado de ningún partido político, ni siquiera do meu. Son criado de mí mismo e creo no que verdadeiramente digo. Entonces aquí non me veña usted a decir que isto é do PSOE a nivel general. Eu traio no que creo. E como creo nelo, creo no cambio climático, creo nas aberracións que se fan, creo no que dicen con quen ustedes se están gobernando, creo moitas veces no que vou a repetirlle, no ganar diñeiro sin importar como é de maneira nada máis que enriquecerse. Como se non houbera un mañán, non sei, han de morrer igual, capín, han de ter 3 vidas para gastalo. E como creo iso, por iso atraeo, señor Torres. Se que non me diga a min que non creo neso, que me impoñen ou que nada. Eu creo no que se está falando e por iso como creo nelo traeo. Eu defendo aquí, eu defenderei sempre. Que é o cambio climático, sí, o que está sucedendo en este mundo. E chegou a Sanxenxo tamén. Entón, a ver se nos poñemos polo menos no acordo de Sanxenxo para facer as cousas ben. Nada máis. Está? Sí. Moitas gracias, señor Viñas. Alguna cousa máis? Nada, sí. Moi ben, pois pasamos á votación desta moción do Partido Socialista. Aí va. Queda rechazada con 9 votos en contra e 4 a favor. Pasamos á seguinte moción, que tamén é do Partido Socialista. Agora cal é? O cancro de mama. O cancro de mama. Entón, que deste por final. Bien, pois ten igual o señor Viñas. A ver, señor Viñas, pidan palabra. Ten usted a palabra. Moi ben, cando queira. Moción que presenta o Grupo Municipal Socialista de Sanxenxo para instar a Xunta de Galicia a cumprir coa ampliación do programa de cribado do cancro de mama ás mulleres de 45 a 49 anos. O Grupo Municipal dos Socialistas de Sanxenxo, de acordo e amparo do previsto no Regulamento de Organización, presenta ao Pleno a seguinte moción. O cancro de mama é a primeira causa de cancro nas mulleres e unha das principais causas de mortalidade por tumor en Galicia. A evidencia científica e as recomendacións europeas insisten na importancia do cribado poboacional organizado para detectar a enfermidade en fases iniciais, cando as posibilidades de curación son moito maiores. Neste sentido, o Programa Galego de Detención Precoz do cancro de mama amosou a súa utilidade e conta cunha elevada participación das mulleres galegas. Na actualidade, a
A Xunta de Galicia ampliou a idade máxima do programa ata os 74 anos, incorporando xa ao cribado bianual de mamografía ás mulleres de entre 70 e 74 anos. Porén, quedan pendente unha parte esencial do compromiso político asumido polo presidente da Xunta o 25 de xaneiro de 2023 no pleno do Parlamento de Galicia. Alfonso Rueda anunciou a redución da idade mínima de participación de 50 a 45 anos e a ampliación da idade máxima de 69 a 74 anos, co obxectivo de incorporar arredor de 200.000 mulleres galegas máis ao programa de detención precoz do cancro de mama. A día de hoxe, e segundo recolleu diversas informacións públicas, as mulleres de 45 a 40 anos seguen sen ser citadas de forma sistemática como poboación diana do programa de cribado. Isto supón un incumprimento da promesa realizada e unha desigualdade clara no acceso á prevención entre distintos grupos de idade. Mentres as mulleres de 50 a 74 anos son convocadas con regularidade, milleiros de galegas entre 45 e 49 dependen únicamente da detención oportunista ou de poder asumir os custos das probas na sanidade privada. Ademais, a ampliación do cribado á franxa de 45 a 49 anos responde ás recomendacións europeas máis recentes, que sitúan precisamente entre os 45 e os 74 anos o rango de idade no que os programas organizados de cribado do cancro de mama resultan máis justo, efectivos e beneficiosos en termos de reducción da mortalidade. Desde o punto de vista de saúde pública e da equidade, resulta inaceptable que unha medida anunciada solemnemente en sede parlamentaria e avalada pola evidencia científica sega sin aplicarse, case 2 anos despois. As mulleres de 45 a 40 anos de Sanxenxo teñen o mesmo dereito que o resto das galegas a acceder a un programa de cribado organizado, gratuito e con garantías. Por todo iso, o Pleno do Concello de Sanxenxo considera necesario dirixirse á Xunta de Galicia para exixir o cumprimento íntegro e inmediato da ampliación do programa de cribado do cancro de mama ás mulleres de 45 a 49 anos, así como a dotación dos medios suficientes para evitar listas de espera ou atrasos nas probas. Acordos. Instar a Xunta de Galicia e a Consellería de Sanidade a cumprir de maneira efectiva o compromiso adquirido en xaneiro de 2023, incluindo de forma inmediata as mulleres de 45 a 49 anos como poboación diana do Programa Galego de Detención Precoz do cancro de mama, con citación sistemática e periódica para a realización da mamografía. Segundo, solicitar á Xunta de Galicia a publicación dun calendario e cronograma detallado da implantación da ampliación do cribado á franxa de 45-49 anos desagregado por áreas sanitarias e indicando os prazos de citación previstos, garantindo transparencia e seguridade ás mulleres afectadas. Terceiro, instar á Xunta de Galicia a reforzar os recursos humanos e materiais necesarios, servicios de radioloxía, persoal, de enfermería e técnico, unidades móviles de mamografía e equipamento diagnóstico para asegurar que a ampliación do programa non xere listas de espera adicionais nin atrasos na realización e lectura das mamografías. E, por último, dar traslado deste acordo ao presidente da Xunta de Galicia, á Consellería de Sanidade, aos grupos parlamentarios do Parlamento de Galicia ou ao órgano de participación cidadá, o Consello de Saúde correspondente á área sanitaria na que se integra o municipio de Sanxenxo. Moitas gracias, pero ahora, por favor, a urxencia. Pois a urxencia é que cheganos, como sempre, e isto levámoslo porque hai mulleres que nos fixeron e o vimos claramente que foi unha promesa, porque despois de falar con persoas que nos vieron, mulleres, lógicamente, a falar con nós, pois nos atopamos que sí, o 23 de febreiro, o señor Alfonso Rueda, presidente da Xunta de Galicia, se comprometeu a baixar a edad dos 50 aos 45 anos e adherir a estas mulleres de 45 aos 50 para, digamos, facerlle unha revisión
gratis, como se lle facía ás mulleres de 50 a 74. Moi ben. Pois vamos a votar a urxencia, entonces, da moción do Partido Socialista. Pouco máis hai que dicir que, claramente, isto. Espera, que verdade. Aí está, queda aprobada por unanimidade. Diga o que teña que dicir máis, está. Perfectamente se está dito todo o que hai que dicir. Solamente pedirlle que de aquí, por lo menos, a ver se nos poñemos en un momento de acuerdo en que as mulleres de Sanxenxo, e a Sanxenxo e de todo Galicia, lógicamente, pois a promesa do señor Alfonso Rueda, presidente da Xunta, pois que a cumpla. Moi ben. Moitas gracias, señor González. Joder, pero non sei que pasa isto aquí. Dá outra vez aí. Sí, dá outra vez. Vale. Sí, sinto facer unha vez outra versión máis de non é propaganda electoral, Temos un referente que é Fran, vale, que aínda que este apartado ahora temporalmente da política, é un referente na defensa da seguridade social que leva un montón de anos. Pois, ben, parece que coincide todo para que é un exemplo. Sobre isto, decir, sobre este tema tan crudo, por favor, creemos que sí, que xa tiña que ser o mellor incluso baixar o rango de edad, pero de 45 a 50 anos, esperemos que sí se cumpla, facer os cribados e non facer, pois, intentar evitar todas esas chapuzas que se fixeron creo que na Comunidade de Andalucía, un pouquinho máis para Murcia e todo eso. E, sobre todo, coidemos a seguridade social, que é un ben prezado, coa sanidade non se fan cartos. Intentemos non facer cartos. Gracias. Vamos a votar a favor, por favor. Moi ben, moitas gracias. Señora... Vostede, señor Viñas, fala de cumplimento do que en sede parlamentaria dixo o presidente da Xunta. E moi ben, dice que se ampliou xa a idade ata os 74 anos. E, en canto ás mulleres de 45 e 49 anos, non estamos formando parte do proxecto cribacional tal cual de cada 2 anos e demais. Pero si lle vou a decir que hai un proxecto que se chama o Xenoma de Galicia, porque dicen os expertos que agora xa non é o único factor a idade, sino o risco de padecer a enfermidade. E se están chamando as mulleres entre 45 e 49 anos que padecen ese risco. Aparte que xa estamos tamén nun proxecto novo, Mama Risk, sí, que se están chamando, no que tamén se valora pois máis detenidamente toda a xenética e todo o que leva consigo. Estamos dándonos conta de que estamos acostumados a uns cribados que van por idade. A partir dos 50 tocache cribados, a partir dos non. Agora empezan polos expertos, non estou falando de políticos, que ten que cambiar esa maneira de facer cribados e centralos naquelas persoas que teñen maior risco de padecer esa enfermidade. E me parece que ten moita lógica. Por iso, como xa se está facendo, señor Otero, e porque tampouco creo que sea unha coincidencia que esta moción chegue hoxe aquí, despois do pasado en Andalucía, e non fai 6 meses. Creo que falar de cancro hoxe en día hai que ser moito máis cautelosos e cuidadosos, porque, por desgracia, está presente en todas e todos nós. Eu voulle a decir, esta vez voulle pedir ao meu grupo que vote en contra, pero, dende logo, lle vou tender a man cando si veña outra moción que fale de cáncer, que fale de cancro, e que teña o sentido que debe ter. Xa digo, as de 45 e 49 están sendo chamadas por padecer polo proxecto Xenoma, sí, de 74 se ampliou, e lle vou dicir máis, a Consellería, a Xunta de Galicia, é pioneira nos criados poboacionais en todo o panorama nacional. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, señor Lago. Señor Viñas. A ver, pida. No, doulle outro. Sí. Gracias. Non me asombra nunca nada, señora, que ustedes nunca voten a favor de nada. Eso é verdad. Se busquen excusas, volvo a repetir, ustedes en eso son expertos. Enormemente. Non lle vou a repetir
o que está sucedendo en Galicia en os centros médicos en todo o día. Non lle vou a suceder porque entonces lle diría que hasta nin é certo de que se de dos 50 aos 74 hai xa toda unha cousa maravillosa. Hasta nin iso é certo. Porque nin os médicos da atención primaria, por desgracia, poden atender o dereito aos seus enfermos pola cantidad, polo todo o que teñen, e nin siquiera, desde arriba, fan un seguimento exhaustivo e perfecto desde o 50 ao 74. Nin siquiera eso, lle vou a decir, porque hai personas que levan máis de 2 anos e pico e non teñen nin siquiera cita. E hai outras que as chamaron e, por desgracia, digo de personas, que as podo enseñar a usted particularmente. E personas que, lógicamente, chegan ali e a maquinita, unhas veces non sei por que falla, outras veces non falla, e levan así casi un ano desde que a citaron e nin siquiera recibir unha atención. Entonces, non me diga perfectamente que o sistema hasta para esa xente está ben e me veña a decir usted que tamén as de 45 a 49 xa as van a tratar ou as chaman de outra maneira. Iso, non sei a quen lo dice usted, pero iso non é na realidade. Na realidade non pasa iso. Na realidade pasa que, por desgracia, empezamos desde o centro de día, neste caso de Baltar, ou de Villalonga, que é onde me refiero Sanxenxo, e desde aí xa empezan os fallos na atención. E de camiño non vayamos a Pontevedra, onde a chaman da lá de arriba, onde teñen esa maquinita que, por desgracia, pois está fallando como a... Iso é isto. Listo. Moitas gracias. Algo máis ou pasamos á votación? Vamos á votación desta moción do Partido Socialista. Aí está. Bien, queda rechazada con 9 votos en contra, 4 a favor. Moitas gracias. E a última moción do Partido Socialista referente ao Servicio Municipal de Emerxencias. Ten a palabra o señor Viñas. Non, estaba... Bien, última moción que presenta por hoxe o Partido Socialista. O Grupo Municipal dos Socialistas de Sanxenxo, de acordo ao amparo das entidades de Brambón, desexa someter a consideración do Pleno a seguinte moción. O Servicio Municipal de Emerxencias de Sanxenxo constituye un recurso público esencial para garantir a seguridade cidadana, a protección civil e a atención rápida e eficaz ante calquera incidencia, accidente ou situación de risco. A súa labor resulta indispensable nun concello, cunha alta actividade turística, cunha poboación que se multiplica durante boa parte do ano e cunha orografía complexa que require unha resposta inmediata e coordinada. Nos últimos meses tense coñecido a existencia dun conflito laboral e organizativo entre o persoal deste servizo e o goberno municipal, derivado de discrepancias sobre condicións laborais, medios disponibles, organización de quendas e estrutura funcional. Esta situación está a provocar malestar entre o persoal, un deterioro do clima laboral e, o que é máis grave, pode chegar a afectar a calidade e continuidade dun servicio esencial para a veciñanza. O PSDG-PSOE considera que o Concello de Sanxenxo ten a responsabilidade de garantir o correcto funcionamento deste servicio, asegurando condicións laborais xustas, medios técnicos suficientes e unha xestión transparente e dialogada. A solución deste conflito debe basearse no diálogo, a mediación e o respeto institucional, evitando que as diferenzas internas perxudiquen a seguridade das persoas. É necesario que o goberno local abra un proceso de negociación efectivo coa participación dos representantes do persoal, os sindicatos e os grupos municipais, co obxectivo de chegar a un acordo estable que garante a continuidade e a calidade dos servicios de emerxencia. A estabilidade e eficacia do Servicio Municipal de Emerxencias é unha cuestión de interese público, polo que se require unha actuación inmediata, responsable e coordinada por parte do Concello. Acordos.
Primeiro, instar ao Goberno Municipal de Sanxenxo a abrir de maneira urxente unha mesa de diálogo coa representación do persoal do Servicio Municipal de Emerxencias co fin de analizar as causas do conflito e buscar solucións acordadas. Segundo, garantir o mantenimento e a continuidade do servicio público de emerxencias adoptando as medidas necesarias para evitar a reducción de efectivos ou a interrupción da atención á ciudadanía. Terceiro, revisar as condicións laborais, organizativas e materiais do servicio, co obxectivo de mellorar os recursos disponibles, a planificación das quendas e a seguridade do persoal. Cuarto, solicitar o apoio técnico e mediador da Diputación de Pontevedra ou da Xunta de Galicia, se fose necesario, para facilitar un acordo satisfactorio entre ambas partes. E, por último, dar traslado desta moción e dos acordos adoptados á Alcaldía, á Xefecatura do Servicio Municipal de Emerxencias, á representación sindical e á Diputación de Pontevedra. Moi ben. Por favor, justifica unha urxencia. Pois a urgencia ben dada perfectamente de todo este clima que está sucedendo. Vemos, e levo xa un tempo grande, de onde empezou, pois, digamos, un abandono paulatino, por culpa desas discrepancias, un abandono paulatino, de non atención, de estar en mínimo, sin poder atender, cunha persona, un traballador sol ali, sin poder salir nin sequera da base. Señor alcalde, iso é. Moi ben. Vamos a votar a ausencia da moción, por favor. Eu lle pido... Votamos. Ya está votado, non? Non, está. A ver. Ahora sí. Queda aprobada por unanimidade. Defenda ahora a moción, por favor. Bueno, a ver se aproba logo pola unanimidade outra vez. A ver se me aproba outra vez por unanimidade. De chegar a un acordo por ben de todos. Eu apelo á súa responsabilidade. Usted moitas veces lle vou dicir cando falamos eu máis usted, non? Pero apelo claramente á súa responsabilidade, alcalde, e ao seu diálogo. Usted é un home bombón dialogante, dice moitas veces, pois vamos a dialogar e se nos chegamos a acordo por ben deste ente que temos aquí, que é necesario, que é moi necesario telo en este Concello. Este Concello presumimos de ser a Marbella de Galicia, Marbella do Norte, non presumimos. Bueno, alguén presume, eu non me gusta esa expresión para nada, me gusta esa expresión, pero se queremos eso, temos que ter traballadores contentos dentro dunha norma. Tampouco vamos a decir, vamos a dialogar con eles, se fai falta vamos a ver que non pidan a luna, se entendes, pero bueno, entre non pedir a luna e pedir o que considero que teñen que pedir, considero que os traballadores sempre piden algo de justicia. Entonces, vamos a poñernos de acordo, señor alcalde, lle pido do que irá, vamos, hasta os partidos da oposición. Eu me apunto a ir con usted a... Pero vamos a ver, señor Viñas, a ver se entendo eu. Se estás dirixindo a min como alcalde para que me sente un día con usted a mirar que podemos facer con emerxencias ou quero unha moción con estes 5 puntos que puxo aquí, porque me perdín un pouco. Porque se quere eso, retiramos a moción e eu sénteme con usted esta semana sin ningún problema. Bueno, pero... Acompañado do meu concelleiro... Debatimos a moción e... Entón, céntrese na moción. Por eso lle digo, céntrese na moción, vale. Algo máis que decir? Hai que sentarse coa oposición e cos traballadores. Claro. Non, un momento. Unha cousa é o goberno, outra cousa é a oposición. Mire, terminou a... Sí, como non. Señor González, cando queira. Como creo que é a quinta moción, vou a resaltar unha vez máis o apoio que tuvemos desde o noso grupo, e sobre todo Fran Leiro a cabeza, da defensa destes traballadores. Decirlle, vamos a ver, as emerxencias, señor alcalde, as emerxencias non son de día ou de noite como lle propuxo ou como teñen ese papelillo encima da mesa desde hai unhas semanas. Isto debería rectificar, buscarlle unha solución a este problema, porque si vamos a recurrir ao que dicen os maiores de vamos a actuar cando de verdad pasa unha desgracia, debemos anticiparnos, como todo na vida. Rectifique, por favor, séntese con eles que son necesarios. Vou a contar un caso en concreto que foi hai un mes, por circunstancias estaban 2 persoas solo en turno, saliron do seu puesto de traballo, actuaron nun vuelco que hubo na calle Vilar en Vilalonga,
Bueno, entre a Guardia Civil, que lle damos todo o seu agradecemento, e as dúas persoas que ali estaban, pois e os veciños que pasaban pola rúa, pois botamos unha man todos para solucionar o problema, que era bastante grave. Unha persona foi hospitalizada, un coche, problemas para escarcelalo, problemas para volcalo, problemas para falta de componentes para eles asistir, é dicir, un verdadeiro desastre. Solo pedimos unha vez máis, rectifique, séntese con eles, son necesarios e as emerxencias son día e noite, día e noite. Gracias. Gracias a vostede. Sí, señor Pérez. Bueno, bons días a todos. Señor Viñas, nós non compartimos para nada o análisis tan catastrofista que pon a súa moción. A ver, o servicio de emerxencias está composto por 17 persoas, que a maioría está aquí. Non hai ningún GES ni ningún servicio de emergencias municipales en todo Galicia que teña 17 persoas no seu cuadro de persoal. Entón, creo que estamos ben con 17 persoas no servicio. Por outra parte, teñen unhas condicións... Por favor, a ver, por favor. Un momento, Xoan, un segundo, Pérez. A ver, faga un favor. A ver, Pérez, señor Pérez, un momento. Mire, fagan un favor, non interrumpan o tema, porque está todo moi ben, creo, escoiten o concello, escoiten o debate, depois digan ustedes o que queiran, pero non interrumpan, por favor, de verdade. Bueno, como se... A ver... Como sabedes, os traballadores do Servicio de Emerxencias teñen unhas condicións laborais que, por suposto, non cuestionamos, claro que non, e, por suposto, terán que mellorar, como todo, pero que xa quixeran outros servicios de emerxencias. Entonces, como non creemos na boa intención que aparenta esta moción, vamos a votar en contra. Moi ben. Señor, faga o favor, se non quere, por favor, señora, por favor, señora, por favor, por favor, por favor, por favor. Faga o favor, non obligue a desalojar o pelo. Bueno, moi ben, señor Viñas, ten a palabra. Pero pida. Como é o nome, meu compañeiro? Xoan Pérez. Compañeiro Xoan. Vamos a ver, eu creo que o que puxamos aquí os socialistas de Sanxenxo non vexo tan grave como dices ti que o que dicimos é claramente, creo que non fai falta que cho lea, xo les ti ben, pelo diante, de chegar a acuerdos por un ben deste municipio, por ben da sociedade, deses 18.000 que presumimos de xente que xa demos aquí en Sanxenxo todo o ano, de a cantidad de xente que nos ven no Brán en determinados puntos de Semana Santa ou puentes, e no Brán se aumenta. Non necesitamos a un equipo de persoas que traballen e que nos boten unha man nos momentos conflitivos, cando hai incendios, cando hai un accidente, cando hai todo o que estamos pedindo de cambios climáticos, cando estamos... Hai que chegar a acuerdos por ben deste concello. E por iso eu lle digo ao señor alcalde, ao señor Don Telmo Martín González, pois de chegar a acuerdos con esta xente, buscar a maneira, xuntarnos, falar o que sea e chegar a acuerdos con eles. Iso é. Moitas gracias, señor González. O marrón tocoulle a Xan neste caso, pero o responsable aquí, cando se montou este GES, creo que foi o señor Telmo Martín. Volvemos a repetir desde o noso grupo de Sanxenxo. Por favor, responsabilidade, alcalde, séntese, dialogue, acabemos co problema. Estamos dando un exemplo, un teatro de mala fe que
pois non o merecemos, sobre todo pola seguridade de todos e todas. E volvo a decir, as emerxencias, polo acordo, e intento de acordo eso, que é un papel mollado que lle ofreceu hai unha semana, as emerxencias son para día e para noite. Por favor, rectifique e dialogue. Gracias. Por certo, vamos a votar a favor dentro. Gracias, señora. Listo, non? Listo. Moitas gracias. Vamos pasar á votación, entonces, da moción de emerxencias do Partido Socialista. Queda rechazada con 9 votos en contra e 3 a favor. Perdón. Uno que non votou. Hubo ustedes que non votou. Non vivimos con eles todos os días. Estas son o que temos que atender. Eso... Vergonza. Para a representación teñen os vecinos de Sanxenxo. Temos aquí a dar a cara por eles. Vai fallar un servicio. Sí, esto que temos todos os días. Con esto convivimos. Esas son as medidas que tomades. Prevención de riscos laborais, incumplindo as sentencias. De forma sistemática, o que facedes. Vergonzoso traballo. Vergonzoso de traballar aquí. Mira, mira como se ríe. Te hace gracia ya. Te hace gracia. Ten que defender esta verdade na oposición. Ten que defender. Están comiendo todos los días. Te hace gracia. Sí. Vámonos. Vale, venga, gracias. No ao acoso laboral de Telmo Martín. Acoso laboral de Telmo Martín. No ao acoso laboral de Telmo Martín. Basta xa. Basta xa. E non te preocupes que vamos a seguir, Temos todo o tempo do mundo para solucionarlo. Hombre, claro, eso é verdade. Tempo teñen moito. Vamos a ver. En la votación hubo 3 votos, hubo alguno que no votó. Deles, de la oposición, sí. Bueno, hai que darlo como abstención. Sí, pero non sabemos quen é. non sabemos que foi de los 4. Bueno, repetimos la votación con un tema este que hubo del... Sí. Vamos a repetir a votación para que non hai dudas, está de acordo, si non... Vamos a repetir a votación. Está en curso a votación, Ahora está ben. Vale. Queda rechazada con 9 votos en contra e 4 a favor, e 6 está. 4 a favor. 4, non 8, 9, non. Claro. Claro, por eso, pero antes estaban 3, antes apareceron 3 na pantalla. Sí, pero xa está, non pasa nada. Bueno, ahora, entonces, acabaron as mocións e pasamos ás preguntas. Se hai unhas preguntas do BNG, se as queres facer formulando ahora, as que podes ser as contesto, as que non poderá contestar, e pasamos por escrito, contestamos o siguiente tema, vale? Estou cando que irá. Sí, cando que irá. Aí se tiña palabras. A primeira pregunta. Os comerciantes da travesía da Areal de Portonovo preguntan que problema ten o alcalde en deixarnos traballar cos toldos que temos ou as mesas mentres non teñamos unha normativa nova de terrazas despois de sufrir as obras de acondicionamento de dita travesía. Ben. Bueno, a verdade é que non entendo moi ben a pregunta porque solamente hai 2 locales ali que estuve eu personalmente con eles falando fai 2 semanas do tema. É que din unha cousa como eles, entón non entendo a pregunta, pero quero lle dicir... A pregunta é que lle debeu exixir... Perdón, perdone, eu contesto, non entremos un debate... Sí, non. O que lle quero dicir é que usted mismo que fixo unhas intervencións creo que moi boas neste pleno de hoxe, teño que dicirlo así, usted mismo xa se debería de contestar a pregunta sola. O Concello está invertindo ali case 300.000 euros, é o normal é que con cartos públicos que se inventen ali todos os veciños, un se adapta ás circunstancias en cada caso. Creo que os demais están facendo en todos os sitios que estamos actuando neste Concello. Pero xa lle digo que eu falín con eses 2 locales que son os únicos que teñen toldos ali ou a terraza. Vale? Contestamos. Perfecto. Eles só piden a mesma man que, por exemplo, a Rúa Rafael Picó. É dicir, que parece, según eles... A ver, vamos a ver, Octavio. Non é debate, perdón, non é debate. Non, pero na Rúa Rafael Picó non fixemos ningunha actuación. Non, pero digo, ao non haber nova normativa, ali hai uns verdadeiros invernaderos que de verdad que debemos entrar en eso, solucionalo, tema de terrazas e de todo, eles só piden
poder traballar, poder poñer as súas mesas e de distintos toldos. Os dous, sobre todo, supoño que serán os dous comercios de hostelería. Pero se non me plantearon unha solución e dixenlles que sí. Vale, perfecto. Non entendo. Vale. A segunda pregunta é a onde vai trasladar este goberno e usted a aula de estudo tan necesaria para os nosos estudantes e usuarios mentre se realizan as obras no usos múltiples de Portonovo? Bueno, non está definido, ou sea, non está tomada a decisión definitivamente, pero creemos que vai ser a Casa de Cultura da Adina. Casa de Cultura da Adina. Sí, creemos que é o mellor sitio que hai agora tal. En calquer caso vai a ser un espacio que sea cómodo para as persoas que van a estudiar, porque non pode haber, digamos, moito ruido se estás estudiando. ¿Vale? Efectivamente. Bien. Moitas gracias. Vanyo agradecer, sobre todo, estos que teñen exámenes en todos estes chavales que teñen exámenes en enero, febreiro, oposicións, etc. A terceira pregunta é, os veciños de Villalonga queren saber se vostede se compromete a facer as festas patronais da parroquia como está facendo con Portonovo Sanxenxo, con diñeiro público, ou seguiremos facendo referencia a cidadáns de primeira e segunda. Isto ben dado porque a Comisión de Festas creo que se disolveu, entonces nos preguntan desde varias asociacións se o Concello vai a poder facelas. Vamos, este é un debate que non é cuestión dunha pregunta. A pregunta que me fai usted, o Concello non se ten que facer cargo, pero non vai a deixar abandonada Villalonga nunca. Villalonga ten tanto dereito como ten Portonovo. Bueno, facer cargo sí, porque de Portonovo sí se fixo cara. Hai presupuesto este ano, non? Te fai unha pregunta, eu lle contesto, e lle digo, usted acaba de anunciarme de que se disolveu a Comisión de Festas de Vilalonga. Estamos de acordo? Entón, eu que le estou dicindo como alcalde que Vilalonga vai seguir tendo festas. Moi ben. A xente de Vilalonga vai quedar moi contenta. Perdón, pero aproveitando a súa pregunta, creo que o tema das festas é un tema de un debate profundo de todos os grupos políticos. Estou de acordo. Vale, entón é o que lle quería decir. Bien, estou de acordo. A xente de Villalonga vai agradecer, que o Concello que bote unha man en isto. A cuarta é, a raíz dunha recente publicación de oferta de emprego para axudante de cociña para a gardería de Vilalonga, onde dicen que non fai falla titulación ou ter coñecementos básicos de cociña, só ter coñecementos básicos de cociña, e ainda sabendo que os menús os revisa unha nutricionista, a persoa debe ter coñecementos para elaboracións e que non haxa posibles problemas de contaminacións cruzadas. Dende o Concello están de acordo con esta publicación, pois como se garantiza coñecementos en halóxenos, contaminacións cruzadas, como dixen antes, por que a oferta dá a entender que calquera persoa que saiba un mínimo de cociña pode acceder a este puesto? Bueno, vamos a ver, eu que teño que dicir neste caso, o que conozco é... É a gardería, A gardería de Vilalonga. Sí, a gardería, sí, pero a gardería de Vilalonga ten que facer as cousas ben por lei. Outra cousa distinta é que está concesionada, está, digamos, é un servicio que está prestando unha empresa nunha concesión que ten administrativa e teñen que cumprir cos requisitos que marca a lei. Eu creo que... Xa, pero ofrecer un puesto de traballo que... Perdón? Claro, daránlle a formación suficiente ou tal. En calquer caso, o que dice usted aquí na pregunta, o importante é que ten que haber un control pola nutricionista, non vamos a... Porque por moita titulación que teña, tamén pode facer unha comida mal feita. O sea, o que hai que ter a voluntade, ter os cursos necesarios, igual que un manipulador de alimentos pode facer unha cousa e nos... Simplemente. Entón, quero dicir que o que vamos a estar é, a través da pregunta de usted, moi exixentes, co tema de que fan as cousas ben a empresa. Chamaremos a empresa para dicir, oye, isto hai que facelo dunha maneira, pero non creo que estén facendo nunha ilegalidade, se non teñen un problema coa concesión, vale? Moi ben, gracias, trasladámoslo. Despois, quinta e última, despois do despido de Dori, que é a responsable de xuventude na Casa de Mariñeira de Portonovo, a cal acudían moitos xóvenes con necesidades especiais no tema social e dado a súa labor profesional, os pais e nais preguntan, indignados, o motivo do seu despedimento e se teñen previsto cubrir esa praza e se o fan, en que condicións o van a facer. Sí, valle contestar a conselleira de persoal porque ten ela... A ver, pida. Vale, neste caso, vou aprobar que non quedas a palabra, vou facer dúas apreciacións. Unha, neste caso a técnica a que fai referencia estaba ocupando unha plaza temporal, vale, a espera de que se convocara a plaza definitiva, é dicir, non era a titular da plaza, era temporalmente. Decideuse amortizar esa plaza porque debido aos cambios estruturais no Concello dispoñemos de outro persoal que podería facer ese servizo. En ningún momento se anunciou de que
se iba a Non se vai a anular. de que se vai a anular o servizo. Non, vai a continuar. Vai a continuar. E ademais deso dicir que Dori, mentras o presuposto non está aprobado, seguirá na súa plaza, que, como digo, non era titular súa, senón estaba pendente de que salera a publicación da plaza definitiva. Gracias. Gracias. Pois non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias.